Estamos. Ben, boa tarde a todas e todos. Damos comezo á sesión do pleno ordinario do martes 28 de maio de 2024. En primeiro lugar, excuso a ausencia da señora interventora que non pode estar. E dito eso, señor secretario, ten a palabra. Ben, boa tarde. O primeiro punto do orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. O punto segundo, dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O terceiro, dar conta liquidación de presuposto 2023. Punto seguinte. O cuarto, dar conta liquidación, outra vez, liquidación de presuposto 2023. É algo distinto, non? Son cousas distintas, aínda que se lle puxo ao mesmo título. Punto seguinte. Dar conta de informe de control financiero do exercicio 2023. Punto seguinte. Sexto, expropiación urbanística, Rúa Travesa, pescadería. Señor secretario, acordouse na comisión de programación que o punto sexto e sétimo, as dúas expropiacións urbanísticas se ían a debatir conxuntamente. Por tanto, para explicación das dúas, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa, e boa tarde a todos e a todas. Bueno, é coñecido por todos os concelleiros e todas as concelleiras que conforman esta corporación que no pleno de outubro do ano 2023 pois adoptouse un acordo para aprobar a expropiación de dúas fincas. O obxecto desa expropiación era continuar con un proxecto que o Concello elaborou para dinamizar e revitalizar o tecido comercial dende un punto de vista tecnolóxico e social, dándolle relevancia aos dous mercados existentes na nosa vila. Polo tanto, presentouse aos fondos europeos este proxecto e acadouse unha financiación por parte do Estado de 1,4 millóns de euros. E dentro desas actuacións, pois, se contempla a realización de dous parques de dúas zonas verdes no casco histórico, concretamente unha na zona de Cabildos e outra na confluencia das rúas da Pescadería ca Rúa Travesa. Como non dispoñíamos dos terreos, nese acordo de outubro do ano 2023 acordouse expropiar as tres leiras, dúas en Pescadería e Travesa e unha en Cabildos, e fixouse un precio de expropiación por parte dos servicios técnicos municipais para poder levar a cabo, logo desa expropiación, a construción dos dous parques infantís, de dous parques de dúas zonas verdes. Concretamente, o primeiro do que falábamos da Rúa Travesa Pescadería por un importe de 153.000 euros, o que é o proxecto de execución, non a propia expropiación, e o segundo parque por importe de 620 5.000 euros. Para continuar co expediente, se remitiu ao xurado galego de expropiacións estas valoracións feitas polos servicios técnicos municipais e fixou o xurado de expropiacións o precio xusto das dúas expropiacións. Valorou a primeira en 49.975,76 euros, é dicir, a expropiación correspondente á Rúa Travesa e Pescadería, e en 120.000 euros a correspondente á Rúa Cabildos. Nos orzamentos municipais que para o ano 2024 que entraron en vigor recentemente, pois xa se recollían as economías necesarias para levar a cabo estas expropiacións, con cargo unha operación crediticia que está pendente de formalizarse. Xa tivo lugar a mesa de contratación para facer unha proposta de adxudicación da dita licitación da operación crediticia, e a empresa, a entidade bancaria que obtivo a maior puntuación, pois xa entregou a documentación pertinente. Polo tanto, o que nos correspondería no día de hoxe, de ser o caso, é aprobar o pagamento das dúas expropiacións. Polo tanto, vou a dar lectura dos acordos que se propoñen de forma separado. Primeiro, o correspondente á expropiación da Rúa Travesa coa confluencia da Rúa Pescadería, que sería o seguinte:
Primeiro, continuar co procedimento de conformidade coa valoración do xurado autonómico de expropiación. Segundo, aprobar e dispor a cantidade de 49.975,76 euros a favor de Eduardo López Riobo González de la Maza, a que ascende ao precio valorado polo xurado autonómico de expropiación condicionado á formalización da operación do préstamo que ven a financiar o anexo de investimentos do orzamento do ano 2024. Terceiro, trasladar o acordo do Pleno á Alcaldía para que proceda ao recoñecemento da obrigación e pago da cantidade aprobada, así como a suscripción dos correspondentes actas de pago e ocupación do ben tras a formalización do dito préstamo. E cuarto e último, notificar este acordo aos interesados informando que contra a presente resolución que pon fin á vía administrativa pode interpor alternativamente recurso de reposición potestativa ante o Pleno deste Concello no prazo dun mes a contar dende o día seguinte ou da recepción da presente notificación de conformidade cos artigos 123 e 124 da Lei 39/2005 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas ou ben interpor directamente recurso contencioso administrativo ante o xulgado do contencioso administrativo da Coruña no prazo de 2 meses a contar dende o día seguinte da recepción da presente notificación de conformidade ao artigo 46 da Lei 29/88 de 13 de xullo de xurisdicción contenciosa administrativa. Se soltase por interpor recurso de reposición potestativo, non poderá interpor recurso contencioso administrativo ata que aquel sexa resolto expresamente ou se produciu a súa desestimación por silencio. Todo isto sin perxudicio de que se poida interpor calquera outro recurso que pudera estimar máis conviente ao seu dereito. E o segundo acordo, que por economía procesual xa non vou a dar lectura a este último punto porque sería, primeiro, aburrir os membros da corporación e segundo, que nos está a escoitar, pois o primeiro punto referente a Cabildo sería, primeiro, continuar co procedimento de conformidade coa valoración do xulgado autonómico de expropiación. Segundo, aprobar e dispor a cantidade de 120.000 euros a que ascende o precio valorado polo xurado autonómico de expropiación condicionado á formalización da operación de préstamo incluído e que se no expediente 2024 C60006 e que financia o anexo de investimento do orzamento 2024. Terceiro, trasladar o acordo do Pleno da Alcaldía para que proceda ao recoñecemento da obrigación e pago da cantidade aprobada, así como a suscripción dos correspondentes actas de pago e ocupación do ben tras a formalización do dito préstamo. E o cuarto punto é o que acabo de ler agora. Polo tanto, nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Boa tarde a todas e a todos. Pois a nós todos os plans que se fagan para darlle vida ao noso casco histórico parecennos moi beneficiosos e pola nosa parte serán benvidos. Entendemos que é un trámite máis para continuar pois esas obras que xa comenzaron, que esperamos que sigan e pola nosa parte nada máis. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa tarde e noite a todos e a todas. Ben, por non reiterar o mesmo que dixemos hai ben pouco tempo, cando veu este tema por primeira vez a esta sesión plenaria, pois remitímonos a esa intervención onde non nos quedaba moi claro, pois esos prezos que se axustaron, que nun inicio eran dunha maneira e despois foron de outra, e reiteramos o noso voto en contra neste punto. Non teño nada máis que engadir. Gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? No, que simplemente o prezo xusto do xurado de expropiacións de Galicia pois coincide prácticamente nun caso de forma total e no outro hai, quero recordar que 3.000 euros de diferencia. Polo tanto, as valoracións técnicas en teoría e na práctica están de acorde ao precio de mercado. Algo que engadir? Algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación Os dous puntos conxuntamente. Conxuntamente, vai ser o mesmo voto. Pois sí, conxuntamente. Votos a favor? 6 e 9 do Grupo Socialista e do Grupo de BNG. Votos en contra? 8. Ben, pois os dous puntos quedan aprobados co voto favorable do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. O punto é o punto octavo, aprobar a prórroga por un ano do Servicio de Axuda no Fogar, SAF. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra.
Ben, moitas grazas de novo. No ano 2022, concretamente no pleno que se celebrou o día 26 de abril, pois se acordou axudicar o contrato do Servicio de Axuda no Fogar por 2 anos, prorrogables de 2 anos a maiores. Este contrato formalizouse e comenzouse a prestar por parte da mercantil axudicataria o día 1 de xuño dese ano 2022. Logo destes case que 2 anos de emprestamento do servicio, o pasado día 23 de maio de 2024, a coordinadora do Departamento dos Servicios Sociais Comunitarios do noso Concello emitiu un informe no que se valora a xestión do programa do Servicio de Axuda no Fogar pola empresa adxudicataria e concluindo no devandito informe que o servicio se está a prestar de acordo coa normativa vixente e de acordo cos pliegos de prescripcións técnicas e con criterios aceptables de calidade. Incidindo no devandito informe que tendo en conta a alta complexidade dun servicio como o que estamos a falar. Polo tanto, estamos a falar, e me reitero, nun servicio complexo que se presta na intimidade nos domicilios das persoas usuarias cunha intensidade que pode chegar a 3 franxas horarias durante os 7 días da semana e atendendo a veciños e veciñas con alto grado de vulnerabilidade. Polo que entendemos que debemos de tomar as decisións axeitadas coa maior cautela posible, pensando en primeiro lugar nesas persoas usuarias, evidentemente no propio servicio e, por suposto, nos traballadores e nas traballadoras do servicio, é dicir, nos auxiliares e nas auxiliares. Polo tanto, propoñemos ao pleno desta corporación pois prorrogar o contrato un ano máis. Por todo isto, dou lectura aos acordos que se formulan a consideración desta sesión plenaria. Primeiro, prorrogar por un ano máis o contrato de prestación do Servicio de Axuda no Fogar suscrito coa empresa Idades SL de conformidade co establecido no prego de cláusulas administrativas que rexe o contrato e aprobar e dispor o gasto correspondente. Segundo, notificar este acordo á empresa concesionaria da prestación do servicio. E terceiro, dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da corporación. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas e moi boa noite a todas. Ben, como dicía o voceiro do equipo de goberno, é obvio que o Servizo de Axuda do Fogar é un servizo moi complexo, mas tamén é unha desas bases sobre as que se afianza a atención, a dependencia e ten unha importancia para nós primordial, sobre todo se temos en conta que as persoas que son usuarias deste servizo que queren precisamente é o que oferta o Servizo de Axuda no Fogar, ser atendidos na súa casa. Eses son os seus desexos e para iso se pensou este servizo. O que é máis habitual con este servizo non pasa únicamente no Concello de Betanzos, é que sexa obxecto de privatizacións, en que maioritariamente non sexa xestionado directamente polas institucións públicas, senón que sexa privatizado a través de xestións indirectas. E isto leva a que sexa ofertado normalmente baixo criterios que obedecen máis á economía e que levan a que haxa problemas de atención ás persoas dependentes ou mesmo precarización laboral. No caso concreto do Concello de Betanzos, é verdade que superamos as graves deficiencias do pasado. Felizmente para todos, especialmente para esas persoas usuarias e para as súas familias, os problemas máis graves quedaron no pasado. Mais nós, no BNG, seguimos a pensar que un servizo destas características debe ser ofertado de maneira directa e que deberemos dar pasos, deberemos ir camiñando cara á xestión directa do servizo. E por iso lles pedimos que reconsideren ou que estuden de novo volver a esa xestión directa do Servizo de Axuda do Fogar. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois é certo que o Servicio de Axuda no Fogar deu moitos quebradeiros de cabeza ao goberno municipal e tamén a todos e a todas as persoas que formamos a corporación na anterior legislatura e xa tamén na anterior. E é certo que nos últimos tempos mudou, é algo que ademais non só agradecemos, sino que celebramos e aplaudimos, lóxicamente. É certo que se celebraron diferentes xuntanzas a través desas mesas do SAF, que ademais foi unha proposta que se acordou por unanimidade feita polo grupo municipal que represento e que agradecemos ademais que se nos trasladara toda esa información
e é certo que, bueno, pois, o pasado é mellor deixalo atrás e sirve para, pois, normalmente para aprender. E, polo tanto, pois, agora non temos constancia de que o servizo teña ningún problema máis alá, pois, dos rutinarios, que evidentemente non son poucos, porque é certo que un servizo tan complexo, tan peliagudo, onde estamos a falar de atención a persoas que necesitan esa atención, pero que están atendidas por outras persoas que tamén teñen atrancos no seu día a día e, polo tanto, eso implica unha coordinación importante que eu creo que pensamos que está sendo tratada rigurosamente. Polo tanto, o noso voto non pode ser outro que favorable e desexar que así siga durante moitos anos. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Si, ben, nada, falábamos da complexidade do servicio e ben é certo, a día de hoxe temos 132 persoas usuarias que son atendidas durante 365 días ao ano, exceto o día 25 de decembro e 1 de xaneiro. Nalgúns casos, en 3 franxas horarias dentro do mismo día, prestamos 4.293 horas mensuais, é dicir, 51.500 horas ao ano. Temos que ter en conta a situación que se viviu no mes de outubro deste ano, que se dieron de alta 43 persoas. Pasamos de 89 a 123 e se xestionou con total tranquilidade. Me refiro con moito esforzo por parte da empresa, por moito esforzo por parte das técnicas municipais, pero con total normalidade. Son 48 persoas auxiliares que están a traballar de forma continuada neste servicio, no que a día de hoxe están 14 en situación de baixa, 14 persoas que teñen que ser sustituídas, evidentemente, porque o servicio hai que continuar a prestalo. En base a todo isto, a esta capacidade de reacción, é un dos motivos polos que no seu momento os servicios técnicos municipais ven inviable prestar este servicio sin externalizalo. E así están os informes. Tamén ben é certo que anunciaba na miña primeira intervención que a pesar de que poderíamos prorrogar este contrato durante 2 anos, que o facíamos coa total cautela do mundo, o facíamos solo por un ano, para ir vendo como segue a evolucionar o contrato, para ver como as fontes de financiamento do mesmo servicio van evolucionando e para valorar se é factible unha xestión por parte do Concello ou non. A día de hoxe, tanto dende a óptica do que está a falar como dende a óptica que é a que debe de primar nun servicio como este das técnicas municipais, con todos estes condicionantes, o máis acaecido é que se sigan prestar da forma do xeito que se está a emprestar por parte do Concello. E si é certo que houbo deficiencias no pasado, e si ben é certo que entre todos e entre todas se fixo un arduo traballo e se modificaron os pregos polos que se pilotou esta nova licitación, incluindo asuntos do ámbito laboral, precisamente para que toda esa problemática existente na anterior concesión e na que o Concello non podía mediar, posto que non se regulaba aspectos que agora sí se regulan deste ámbito laboral, se mellorou, non de forma sustancial. Polo tanto, o que dicía, total cautela e agradecer as manifestacións tanto por parte da voceira do Bloque Nacionalista Galego como por parte da voceira do Grupo Popular. Nada máis que engadir nesta intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Entendemos a súa explicación, obviamente entendemos que é un servizo moi complexo de dar para dar solución a eses aumentos de horas, as baixas laborais, os días libres aos que todos os traballadores temos dereito, é dicir, entendemos a complexidade do servizo, mas
insistimos en que un servizo destas características debe sempre darse tendo en conta criterios de atención ás persoas e que non primen tanto a economía. Por iso simplemente lles pedimos que valoren, que mediante os técnicos municipais ou mediante outro tipo de informes técnicos valoren de cara ao futuro, cando remate esta concesión ou na seguinte prórroga se houber, que valoren efectivamente se é posible a remunicipalización do servizo. Por iso, efectivamente, por ese motivo, o noso voto vai ser a abstención, porque porfiamos ou insistimos en que se teña en conta de cara ao futuro esa xestión municipal dun servizo tan importante como é o da axuda no fogar. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, nada máis que engadir. Bueno, xa se dixo aquí, este servizo é un servizo esencial, primordial, polas persoas ás que se atende, porque a calidade do servizo debe ser a única prioridade, como decía a voceira nacionalista. É certo que nun contrato dunha administración pública o prezo tamén conta, pero xa neste último contrato que entrou en vigor hai 2 anos, os criterios técnicos tiñan un peso moito máis alto que anteriormente, como así entendemos no equipo de goberno que debe ser, e así continuaría a ser de ser o caso, pero bueno, non nos cerramos en banda a estudar a posibilidade de outra vez, porque xa se fixo nalgún momento da municipalización do servizo, aínda que coñecendo o servizo a fondo e tendo en conta o número de persoas ás que se atende e a complexidade do mesmo para unha administración pública a hora de dar resposta inmediata, porque ten que ser inmediata moitas veces a incidencias do día a día das persoas que prestan o servizo, pois en unha impresión persoal sería moi complexo nun concello xa do tamaño e coa cantidade de usuarios e usuarias que atende este servizo no noso concello. Pero bueno, estudaremos a posibilidade e veremos os informes e será este pleno o que decida en calquera caso. Ben, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos a favor. 6 máis 8, 14. En contra. Votos en contra. Ningún. Abstencións. 3 abstencións. Pois este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. E o punto 9, moción do BNG de rexeitamento ao proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. A Xunta do PP, a empresa portuguesa Altri, promove a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no concello de Palas de Rei. Este proxecto tramitouse con absoluta falta de transparencia e con enganos, xa que durante máis de 2 anos publicitouse unha factoría circular de fibras textiles e finalmente soubose que o obxecto principal sería a produción de pasta de celulosa soluble, destinada preferentemente á exportación. Estamos diante dunha actividade industrial nin nada sostible, nin moito menos circular, que terá uns fortísimos impactos no territorio, no ambiente, no patrimonio cultural, na actividade socioeconómica, no río Ulla, na ría de Arousa e no modelo forestal. Terá un impacto territorial e paisaxístico enorme polas dimensións gigantescas da factoría, que ten unha poligonal de 366 hectáreas, que prevé explanar, pavimentar e ocupar case 1,5 millón de metros cadrados con diversas instalacións industriais contaminantes e unha cheminea de 75 metros de altura, e que afectará directa e negativamente a numerosos concellos da contorna, ademais de Palas de Rei, Agolada, Santiso, Melide, co impacto das condicións da auga, accesos e liñas eléctricas. Terá un impacto ambiental crítico nunha zona que foi proposta para a ampliación da Rede Natura 2000 e que alberga hábitats e especies de grande valor ambiental e que están en risco de extinción. As emisións de gases contaminantes tamén terán unha incidencia prexudicial na saúde, no uso residencial e na calidade e aproveitamento dos solos nunha ampla zona circundante. Terá un impacto fortísimo no ámbito de protección do BIC do Camiño de Santiago e noutros ben culturais da contorna. Prevé un consumo de grandes cantidades de auga procedentes do río Ulla e o vertido dun voluminoso caudal de augas sometidas á depuración industrial máis contaminantes, que incidirán negativamente na calidade das augas, na biodiversidade e na produtividade tanto do río Ulla como da ría de Arousa.
vai ter un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego na contorna, o que non compensa en absoluto os supostos beneficios da nova actividade industrial, e tamén terá unha incidencia negativa na actividade productiva e, por tanto, na economía da Ría de Arousa. Condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando os equilibrios, a biodiversidade e as cadeas de valor da industria forestal galega. A afección deste proxecto vai máis alá dos concellos da contorna, do río Ulla e da Ría de Arousa. É un proxecto que atenta contra os intereses xerais de Galiza. Estamos diante dun exemplo de libro de industria de enclave e de expolio colonial dos recursos naturais do noso país, na repetición do modelo de implantación da celulosa de Ence na ría de Pontevedra, disponibilidade de solo barato, disponibilidade de eucalipto a grande escala e a prezos baixos, primeira transformación con escaso valor engadido e destino principal a exportación sen peche de ciclos. En realidade, a orixe e implantación deste proxecto ten que ver coa moratoria do eucalipto en Portugal e o interese da empresa promotora por dispoñer de grandes cantidades de madeira de eucalipto e entrar no lucrativo mercado da produción e comercialización de pasta de celulosa destinada á produción de fibras textiles. Tanto a Xunta como a empresa actuaron de maneira escurantista e con enganos, publicitando unha planta circular de produción de fibras textiles, cando en realidade estamos diante dun macrocomplexo industrial equivalente a unha planta clásica de produción de celulosa. E por todo iso, no BNG traemos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, manifestar o rexeitamento ao macrocomplexo industrial contaminante de Altri, porque supón a consolidación dun modelo de dependencia e expolio, o incremento do proceso eucaliptizador, Sairame, e porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país, as comarcas veciñas da megafactoría, ao río Ulla e a Ría de Arousa. En segundo lugar, dirixirse á Xunta de Galiza para que informe negativamente o proxecto e impulse en colaboración con diferentes administracións e o tecido socioeconómico a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal e a xeración de emprego de calidade neste sector estratégico da economía galega. En terceiro lugar, exixir ao Goberno galego a aprobación dunha alternativa para a dinamización socioeconómica do Ulloa, a terra de Melide e o Alto Ulla, co obxectivo de fomentar actividades sustentáveis que xeren emprego e que fixen e atraian poboación, así como o desenvolvemento dun plan para a mellora integral da calidade da auga e da biodiversidade da bacía do río Ulla e para a rexeneración e a reactivación produtiva da Ría de Arousa. E, en cuarto e en último lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todos. Ben, a planta que Altri prevé instalar en Palas de Rei é unha biofábrica de fibras textiles, exemplo de economía circular. Producirá liocel, un tecido 100% biodegradable, de alta calidade e fundamental no futuro da industria textil. Concretamente, na primeira fase serán 60.000 toneladas ao ano, coa previsión de alcanzar as 200.000, equivalente ao 3% da produción mundial. Tamén será celulosa soluble, que a empresa prevé que se exporte a outros países para ser utilizada na fabricación de fibras na industria textil. A fábrica emprega poucos recursos naturais en comparación con outras fibras, como o poliéster ou o algodón, polo que a pegada de carbono se reduce dun xeito significativo. Emprega celulosa procedente de madeira de eucalipto galega certificada e que arestora se comercializa fora de Galicia. A biofábrica textil xerará 2.500 postos de traballo, entre directos e indirectos. Así mesmo, durante a construción da planta, prevese que poidan existir picos de ata 4.000 empregos. Prestará apoio a proxectos sociais, deportivos, educativos e medioambientais. Colaborará con centros formativos. Facilitará a incorporación da mocidade na realización de prácticas profesionais e curriculares. Incentivará as prácticas en verán dos fillos e fillas do personal traballador e estudiantes dos centros formativos da contorna. Polo tanto, o proxecto de Altri non só actuará como xerador de emprego, senón que vai levar aparellados outra serie de beneficios socioeconómicos, especialmente na zona de implantación. Apoiamos, como fixemos sempre, a todas aquelas iniciativas e empresas que optan por Galicia para asentarse, ao tempo que cumpren co medio ambiente. Xeran emprego e riqueza e fixan poboación no medio rural. Non é certo que estemos ante un proxecto diferente ao que se presentou hai uns anos. Dende o primeiro momento fixéronse públicas as características principais. Chega con ir á hemeroteca para comprobar que as características son as mesmas e que sempre se trasladaron con total transparencia. Respecto do impacto medioambiental,
pois a Xunta garantirá que se cumpra a legalidade medioambiental. Máis alá disto, a fabricación de fibras téxtiles forma parte das estrategias da Unión Europea para minimizar o impacto da produción téxtil no ambiente, xa que se calcula que a industria da moda actual é responsable do 10% de emisións mundiais de carbono. Respecto do impacto no ámbito de protección BIC do Camiño de Santiago, indicarlles que o punto máis próximo sitúase aproximadamente a 3 km da planta, polo que non interfire na ruta. O proxecto contará cun informe sectorial da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para garantir que cumpre e respeta a legislación vixente en materia de patrimonio. Respecto da eucaliptización, para facerse unha idea, pois dos 6 millóns de metros cúbicos que cada ano se cortan en Galicia, máis de 3 vanse fora de comunidade, agora mesmo sen transformar, e o proxecto de Altri precisa 1,2 millóns. Por todo isto, entendemos que esta moción está fora da realidade e que o noso voto, lóxicamente, vai ser en contra. Mais nada de momento. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, bueno, estamos ante un asunto, non, que se iniciou alá polo ano 2022, concretamente no mes de febreiro, onde o Parlamento de Galicia, e todo hai que dicilo por unanimidade, aprobou a instalación da fábrica de Alti na provincia de Lugo. Naquel momento se falaba con toda a probabilidade da instalación na zona da Mariña lucense e se falaban dos 4.500 postos de traballo. Se falaba por aquel momento que se ian a producir 200.000 toneladas de pasta soluble, de celulosa, e 200.000 toneladas de liocel, é dicir, de fibra textil. Posteriormente, en xaneiro do ano 2023, o Goberno da Xunta de Galicia pois declarou este proxecto como estratégico, o que supuxo pois a concesión directa de licencia, a reducción da metade dos trámites administrativos e outras facilidades para a posta en marcha da instalación, evidentemente, cumprindo ca normativa vixente. Pero nesta ocasión o presidente xa manifestaba que os empregos eran 2.500, non os 4.500 que se habían anunciado pois uns meses antes. Polo tanto, que pedimos dende o Grupo Municipal Socialista? Pois claridade e certidume, non, sobre este proxecto que nun principio se falaba da Mariña lucense de 4.500 postos de traballo e agora é en Palas de Reis e por aquel momento se xeraban 2.500 postos de traballo, é dicir, 2.000 menos. Polo tanto, o único que contamos non é con claridade ni con transparencia, sino con incerteza. Pero máis outro aspecto que nos fai incidir máis no que acabo de falar é que Altri, diante dos seus inversores, nunha presentación que fixo para presentar o proxecto, pois xa falaba de que os postos directos eran 500, xa non eran nin 4.500 nin 2.500, sino que eran 500 postos directos e que se poderían producir 2.000 no momento da construción da planta. As 200.000 toneladas de pasta soluble pasaban a ser a 400.000 toneladas, é dicir, o dobre de celulosa, o dobre do que se había manifestado, e as 200.000 toneladas de liocel, de fibras textiles, pois pasaron a ser 60.000. Nunha primeira fase e nunha posterior se podería chegar a 120.000. Polo tanto, o proxecto era completamente distinto ao que se había presentado no ano 2022. É evidente que temos que apostar pola reindustrialización de Galicia, de que pasemos de ser unha comunidade autónoma productiva e non transformadora a ser productiva e transformadora. Non podemos permitir que plantemos tantas e tantas hectáreas de eucalipto para producir celulosa na ría de Pontevedra, ou neste caso de darse a construción desta planta, que a actividade principal vai a ser a obtención de celulosa soluble para que sexa transformada no exterior,
ou ben en papel ou ben en fibras textiles, ou esa madeira que estamos a producir, pois que non se transforme aquí e se exporte para facer material de obra ou mesmo mobres que logo se venden aquí, ou o que está a pasar con nosa leite que a exportamos para que se realicen os iogures ou os postres lácteos fora da nosa comunidade autónoma para despois ter que pagar o transporte para poder consumilo aquí. Polo tanto, dende este grupo estamos a favor da reindustrialización de Galicia, de que pasemos a ser unha comunidade productiva, pero evidentemente respectando o noso medio ambiente, respectando o noso país. E neste caso entendemos que este proxecto, tal e como se está a demostrar a súa evolución, pois non cumpre con estos parámetros, nin cumpre co que se anunciou ao principio da xestación do mesmo. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable, nada máis que engadir. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, imos poñernos en antecedentes. Isto non comeza en 2020, comeza 3 anos antes, cando en 2017 se producen os grandes incendios de Pedrogán Grande en Portugal, que dan como resultado o falecemento de dúcias de portugueses e portuguesas. Nese momento, a empresa portuguesa Altri debe valorar outras opcións para instalar a súa empresa e para expandirse, porque é expulsada de Portugal. Non porque vexa un grande atractivo en Galiza ou escolla Galiza, non. Pola moratoria de eucaliptos son expulsados do seu territorio. En 2020, cando a Xunta de Galiza anuncia un proxecto para desenvolver unha factoría de 200.000 toneladas de fibras textiles que xeraría miles de empregos. Fálasenos de biofábrica, fálasenos dun novo modelo de factoría sustentável, fálasenos de economía circular. A música soa estupendamente e por iso, como dicía efectivamente o voceiro do Partido Socialista, o BNG vota a favor, exacto, aprobuso por unanimidade, pero é que aquel proxecto soaba maravillosamente. Emprego, unha biofábrica, economía circular, estupendo. Vale, mas seguimos avanzando no tempo. 2022, contexto de grande movilización na Mariña lucense, polo peche de Alcoa, porque se desindustrializa a provincia de Lugo. Aprobase unha proposición non de lei no Parlamento para instalar a fábrica de fibras textiles. En abril, anúnciase que será en Palas, é dicir, abandónase esa idea na Mariña de Lugo. En decembro dese ano, como dicía tamén o voceiro socialista, aprobase a declaración de proxecto industrial estratégico para axilizar os trámites e os prazos, ocultándose que realmente había detrás. Porque o que hai detrás comezamos a sabelo en decembro de 2023, cando se pide a solicitude para a captación de auga no río Ulla. Porque é nese momento, cando sabemos que esa fábrica, esa biofábrica, esa fábrica sustentável necesita 46 millóns de litros de auga ao día do río Ulla, é dicir, o que consome absolutamente toda a provincia de Lugo a día de hoxe. En ese momento, cando sabemos que esa auga vai ser de volta ao río Ulla a 26 graus de temperatura. Non sei se vostedes se bañaron algunha vez nun río, a 26 graus non está. E sabemos nese momento que non hai ese liocel, que esas 200.000 toneladas baixaron a un terzo, que o que hai é unha fábrica de pasta de papel que produciría 400.000 toneladas de pasta de papel. Esa cifra esqueceuselle. As 400.000 toneladas de pasta de papel que vai producir. E, efectivamente, que non hai un proceso circular, que únicamente nos quedamos co proceso contaminante, que aquí non producimos nada, que seguimos sendo unha colonia enerxética, en que nos quedamos cos procesos contaminantes e os outros, os que efectivamente xeran un produto final, se van ao estranxeiro e con eles vais o diñeiro. E, ademais, todo isto para máis INRI financiado con fondos públicos, porque a empresa non pon un euro. Finánciase todo a cargo de fondos Next Generation. Mesmo o presidente Rueda se ofrece a financiarlles a subestación eléctrica. Non vai a ser que invistan algo neste territorio. Seguimos coas ocultacións. Deses 2.500 postos de traballo que poderían aumentar, agora falase mesmo de 250. Nalgúns contextos chegan a falar de 10 menos
10 veces menos deses postos iniciais, cando a produción é o dobre, é dicir, ademais do LIOC son 400.000 toneladas de pasta de papel. Daquela, cando se ocultaba antes, agora ou despois. Iso sí, en ningún momento se fala dos postos de traballo que perigan. Porque a día de hoxe a xente na comarca do Ulloa vive, E sabe de que vive? Vive do sector agrogandeiro. Boa parte desta comarca vive do leite, do queixo, da agricultura, da gandeiría ecolóxica. Numerosas cooperativas nesta zona, Melisanto, Aclún, viven da súa terra. Esa terra que Altri podería contaminar. Pero eses traballos non importan, porque sempre viron como unha baixeza a vida no rural, o traballo no rural. Non se fala do sector do turismo, o único proxecto económico que, por certo, nos presentou o PP nestes 15 anos, o Xacobeo. Como verán os peregrinos camiñar entre fume dunha factoría, porque vostede di que está a 3 km de distancia do Camiño de Santiago. Vostede sabe a que distancia se ve o fume que expulsa unha cheminea de 75 metros de altura? Non se fala do sector marisqueiro nunca. Son 4.000 persoas as que viven de maneira directa do sector do marisqueo da Ría de Arousa. De verdade, vostedes creen que verter auga a un río a 26 graus de temperatura non vai afectarlle o ecosistema do río Ulla e da Ría de Arousa, unha das máis produtivas das nosas rías? E realmente, con todas estas cifras, con todos estes números, non dan as contas. O que sabemos a día de hoxe é que este proceso foi tramitado con absoluto oscurantismo, que a medida que se vai avanzando vamos sabendo cousas novas, cousas que se ocultaron, números que van cambiando, e sempre van cambiando a peor para nós, para os galegos e as galegas, que se vende Galicia a cambio dun tremendo impacto económico e laboral, que se vende o sector primario a cambio de dar beneficios a unha empresa foránea que se vai levar todos os beneficios para o estranxeiro. Véndese a auga do Ulla e do encoro de Porto de Mouros polos beneficios dun pouco, os de sempre, por certo. E tamén se vende o noso medio natural, a nosa terra, por máis eucalipto. Menciona vostede eucalipto galego, iso é un oxímoron. Eucalipto galego, que variedade é esa? Eucalipto de fora. Claro, despois de tantos anos no noso territorio, iso se sinte como na casa, non hai outra cousa. Aposten pola multifuncionalidade do monte. Isto é un ermo de eucalipto. De variedades pirofíticas, por outro lado. Despois arde o monte non sabemos por qué. Prefiren a contaminación do aire, da auga, o impacto na paisaxe, na biodiversidade, a destrucción do noso patrimonio natural. Porque sen algo somos ricos en patrimonio natural. Prefírese destruir unha zona de rede natura. Nos apostamos por outra cousa, sempre faremos, por esa multifuncionalidade do monte, pola rexeneración e pola xeración do emprego no rural, pola dinamización desa zona, pola creación dun plan de mellora da calidade da auga, e non só da auga de Ulloa, da auga de toda Galiza que está, a día de hoxe, sumamente contaminada, en Betanzos sabémolo ben, e pola defensa dun rural vivo e con futuro. Vostedes apostan pola destrucción, unha vez máis. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, ha dado usted unha descripción aí fantástica de altura de chimeneas, vista de humos, etc. Me imagino que tendrá unos informes técnicos que avalen todo eso que dice, porque que estamos falando, claro, falar por falar está moi bien. Ha hablado de contaminación, temperaturas, vertidos, etc., que todavía no se han producido porque la fábrica no existe. Entonces, claro, me imagino que tendrá usted informes técnicos que apoyen todo eso que dice. Porque, claro, yo puedo contarle 50 cosas del mismo tipo al contrario. Le recuerdo que esta es una comarca maderera, que la madera de estos montes pues, ha ayudado a muchas familias y ha pagado muchas carreras. Sí. Y nosotros vamos a estar del lado de los vecinos y a apoyar todas estas iniciativas de empresas que quieran venir a Galicia. Ustedes, claro, quieren jornadas laborales de 4 días y que no vengan empresas. Bueno, pues entonces será el mundo así y ya está. Y no sé con qué mantendrán ustedes su sistema. Pero bueno, me parece muy correcto. Nosotros mantenemos nuestro voto en contra porque consideramos que están totalmente fuera de la realidad. Nada más. Muchas gracias. Voceiro socialista, xa iba a falar. Si, nada. Brevemente, vou a reiterar o porqué non deste voto
a favor da moción, porque concordamos plenamente que non podemos permitir que se fale de que se van a crear 4.500 postos de traballo e que se echan 500, que se nos trate de que se nos afirme e que se nos venda, entre comillas, que se van a producir 200.000 toneladas de fibras textiles e que pasen a ser 60.000, que se diga que se van a producir 200.000 toneladas de celulosa e que se echan 400.000. Non estamos, evidentemente, en contra da industrialización, pero con sentido e con garantías. Falábamos antes de total cautela e garantizar a prestación do servicio como é na axuda no fogar, pois neste caso o mesmo. Temos que convivir, por unha parte, co desenvolvemento económico industrial, ca preservación do noso medio natural e ca preservación dos nosos espazos, dos nosos ríos, das nosas rías. Eu, evidentemente, non teño ningún informe, nin son experto na materia, pero con calquera persoa que falas, con calquera biólogo, con calquera enxeñeiro que é coñecedor, non? En parte do proxecto que agora se está a dilucidar precisamente nesa declaración de impacto ambiental e nesa solicitude de catación, pois todos e todas coinciden no mesmo, que o impacto sobre o medio natural vai a ser brutal, tanto na comarca do Ulloa como nos bancos marisqueiros da ría de Arousa. Estamos a ver o que están a padecer os mariscadores e a mariscadoras co aporte de auga dulce debido a esos episodios de xoiva que tivemos de forma recente. Pois o impacto, según nos informan desta planta, co aumento da temperatura da auga vai a ser brutal. Evidentemente que a auga vaise captar, vaise utilizar para un procedimento industrial e, en teoría, se devolverá ao río saneada, pero con unha carga de componentes non contaminantes, pero sí que producirán un efecto nocivo para a produción marisqueira, pois non podemos estar a favor de todo iso. E xa a modo anecdótico se falaba de que non ia haber impacto por a altura dunha chimenea. Aquí en Betanzos se criticou e se perseguiu a construción dunha pista de salto demandada por un colectivo deportivo que era Area no entorno das pistas deportivas do Pasatempo, e resulta que unha chimenea de 75 metros de altura en pleno Camiño de Santiago pois non ten ningún tipo de impacto sobre o Vic. Pois depende do prisma desde onde se vexa. Nós sempre vamos a estar do lado da veciñanza, neste caso da comarca da Ulloa. Miren, señores voceiros do Partido Popular, no seguinte punto falan do reglamento orgánico municipal, por favor, cúmplano e deixenme falar e non me interrumpan e non vociferen e non xesticulen, que é habitual, e a verdade é que me causa molestia porque perdo o fío. Non terei esa capacidade para estar centrado escoitando ruidos e imaxes, pero me gustaría que me respetasen, igual que eu trato de respetarlos a vostedes. Nada máis que engadir. Eu si vou engadir. Moi difícil, por non decir imposible, que un grupo político, calquera dos tres que estamos aquí, con representación no Parlamento de Galicia, e que dou por feito que buscan, cada un coa súa ideoloxía, o mellor para Galicia, vote en contra dun proxecto como que se presentou no seu momento no Parlamento, no que se falaba de todos eses datos que enumerou o voceiro do Partido Popular. Falábase naquele momento dunha biofactoría que crearía moitísimos empregos, que asentaría a poboación no rural, que respetaría o noso medio natural e o medio ambiente, cun gran impacto social tamén. Todo eran ventaxas. Non teño informes técnicos, non creo que ninguén aquí os teña, pero parece ser que a realidade é ben distinta.
Hase saber, o tempo dará e quitará razóns, pero todo parece indicar que aquelo que soaba tan ben, cando menos, non é así. Eu creo que é unha obriga de todos os representantes galegos velar por manter o patrimonio natural de Galicia. A riqueza maior que ten Galicia é o seu patrimonio natural, en todo o que eso abarca. Por tanto, penso que se debería actuar con moitísima máis cautela, evidentemente velando porque se cumpra aquelo que se aprobou por unanimidade no seu día no Parlamento. Que, como digo, e non teño informes, todo parece indicar que se parece pouco. Pero a saber. Respecto ao que decía o voceiro socialista ahora ao remate da súa intervención o que se oe de fondo cando outra persoa fala, si pido a todos e todas os que estamos na sala que, por favor, cando unha persoa fala, salvo que falte ao respeto a outra gravemente, se escoite e despois cada un e unha de nós na nosa intervención poderemos defender a nosa postura, evidentemente, como non pode ser de outro xeito. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Ben, votos a favor. A favor. 6 do Grupo Socialista, máis 3 do Grupo do BNG. 9 votos en contra, 8 do Partido Popular. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. Punto 10º, moción do BNG sobre propostas da CIGA na campaña Stop Precariedade, traballo digno. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. Hai 2 anos da aprobación da última reforma laboral, o Decreto Lei 32/2021 do 28 de decembro, coa que nace unha nova reforma coa gravidade de non derogar as anteriores, especialmente a de Rajoy no 2012, que tantos recortes e tantos danos ven causando os dereitos da clase traballadora. Desde a súa entrada en vigor, confírmase mes a mes o que estivemos denunciando que sucedería no momento da aprobación. Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando de forma, pero non de fondo, mudando as estadísticas, pero non a realidade. Imponse a xeralización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua que pasa a sustituir os contratos temporais, que se ven sensiblemente reducidos. Ao mesmo tempo, permítese o abuso fraudulento dos períodos de proba como modalidade de contratación, de xeito que os contratos se rescinden por non superar o período de proba sen ningún tipo de indemnización, operando para todos os efectos como un despedimento libre. Por último, refórzanse o papel das ETTs e das axencias privadas de colocación para levar adiante toda esta reforma, en prexuicio dos servicios públicos de emprego. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTEs permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios, mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda esta realidade de precariedade xeneralizada, ao tempo que se dificulta o acceso á duración e ás contías das prestacións por desemplego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida, xa que se instaura por lei a inestabilidade, a inseguridade laboral e se institucionaliza a pobreza laboral. Ter traballo xa non permite os ingresos necesarios para vivir dignamente e poder acceder a dereitos básicos como a alimentación e a vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres, convertidas en man de obra barata, parecendo non ter fin a fenda salarial.
A acción dos gobernos e da política laboral debe superar o centralismo español e a sumisión aos principios neoliberais e que o economismo dite a regulación e a aplicación dos dereitos sociais. A importancia na protección dos dereitos da clase traballadora ten relación directa co poder facer fronte con xustiza social aos defectos do cambio no tecido productivo no mundo do traballo, sobre todo en Galiza, ante a descarbonización e o forte impacto da implantación das novas tecnoloxías na economía, en que se intensifica o proceso de valorización do capital mentres que se desvaloriza o traballo, acelerando a descentralización, a concentración da riqueza en menos persoas, en territorios máis lonxe de Galicia, ao tempo que vai máis o risco da exclusión social dun elevado e estrutural desemprego. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, os abusos da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores de actividade, tanto no ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, o Pleno do Congreso dos Diputados, o pasado 10 de xaneiro, un dos 3 decretos sometidos a votación non saíu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Cómpre xa facer realidade un piar básico do marco galego de relacións laborais e poder exercer o dereito de decidir e negociar en Galicia os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade laboral, social, industrial, económica e demográfica. Por todo o que acontece, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun Plan Galego de Recuperación Económica, Industrialización, Creación de Empleo Digno e Servicios Públicos na nosa terra. Demandar ao Goberno español a derogación da reforma laboral do 2012 e aprobar un cambio radical na reforma do 2021 para a creación dun emprego digno e con dereitos e a aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos en favor dos novos dereitos. 3. Instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días, 32 horas á semana, que xa os avances tecnolóxicos e o cambio na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. 4. Instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e os acordos macroautonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que se contemplaba o apartado 2 do artigo 1º do decreto 7/2023 do 19 de decembro. Asemesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para contemplar as transferencias a Galicia das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo, emprego, formación e recoñecemento de prestacións, transferencia íntegra da formación para o emprego. E 5. Facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Señora alcaldesa, bueno, volvemos a estar en campaña electoral e volven a este salón de plenos e a moitos outros salóns de plenos de outros concellos de Galicia as mocións tipo do BNG. Bueno, vou a tratar de centrarme nos acordos que se nos propoñen nesta moción. No primeiro destes, pois, reclaman a aprobación dun plan para a creación de emprego digno na nosa terra e, bueno, pois vamos a tratar de explicarlles de forma sinxela as medidas que o Goberno galego do Partido Popular leva a cabo desde a Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade para encarar o futuro sociolaboral galego gracias ao impulso do emprendemento e tamén gracias ao reforzo á atención do traballo autónomo. En este sentido, pois, destacan diferentes áreas. Unha delas é a da economía social, un modelo económico que contribúe á cohesión social do territorio e que se basea na xeración dun emprego inclusivo, igualitario e solidario. Un sistema que en Galicia forma parte
máis de 7.000 entidades e empresas, e que conta cun orzamento de máis de 43,6 millóns de euros e que está artellado en 3 eixos: a difusión da economía social, a creación e a consolidación de iniciativas e a promoción do emprego inclusivo. Polo tanto, para visibilizar a economía social, un orzamento de 1,7 millóns de euros co programa da rede Eu Sumo e co programa Es Próxima, para consolidar iniciativas e crear emprego de economía social, un orzamento de 10,7 millóns de euros, distribuído en programas como a Prole Economía Social, que sirve para fomentar a incorporación de persoas desempregadas a cooperativas e sociedades laborais, 5 millóns de euros para crear emprego, o programa Es Factory, que é un acelerador de emprendemento con 600.000 euros, programa Es Transforma, para a recuperación de negocios que non contan cun relevo xeracional, unha reserva de preto de 2,4 millóns de euros, e tamén o bono Consolida a Economía Social, que incide na transformación digital e na mellora de eficiencia enerxética, ademais da promoción do emprego inclusivo, que é fundamental para unha Galicia de todos. Temos que incluir tamén axudas á creación e mantemento de emprego en empresas de inserción, 1,54 millóns de euros, axudas á creación e mantemento de postos de traballo en centros especiais de emprego, 27,4 millóns de euros, formación dual para persoas con discapacidade intelectual e problemas de saúde mental, 6 millóns de euros para a inclusión destas persoas no mercado laboral, así como outro tipo de medidas. Outra das áreas que se consideran fundamental dende o Goberno da Xunta de Galicia e dende esta Consellería son os apoios á contratación. Falando deste ano 2024, o programa Galicia Emprega impulsará a contratación nas empresas cun orzamento de 17,5 millóns de euros, o que vai a favorecer a contratación de máis de 2.100 persoas. Medio millón de euros para o emprego con apoio, para que as empresas que decidan incorporar persoas con discapacidade teñan o reforzo necesario para a total integración laboral. Ademais, en 2024, a Xunta de Galicia do Partido Popular asume como propio o programa Investigo, que na edición anterior favoreceu a contratación de 293 persoas mozas menores de 30 anos, un orzamento de 4,8 millóns de euros. Tamén existe un programa de incentivos para a contratación de mozos e mozas en prácticas, Talento 30, que axuda a inserción laboral da mocidade dotándoa á vez de competencias para o emprego, un orzamento de 4,1 millóns de euros. Non podemos esquecer a continuidade do orzamento destinado a programas de cooperación, 8,5 millóns de euros, a rede de axentes de emprego e de desenvolvemento local, 3,3 millóns de euros, a Prol Rural, 7 millóns de euros, e os programas de contratación de preceptores da Risga, 7,6 millóns de euros. Outra das áreas fundamentais é a do traballo autónomo. Galicia conta na actualidade con máis de 214.000 traballadores autónomos, que representan un 20,65% do total de afiliacións á Seguridade Social. Ademais, a nosa comunidade conta cun número de autónomos empregadores superior á media española, o que constitúe o mellor exemplo de capacidade emprendedora de Galicia e contribúe á creación de emprego e ao aumento da productividade. A Xunta de Galicia adica o apoio a persoas autónomas 45 millóns de euros. O programa Impacto Autónomo beneficiou máis de 30.000 persoas e a implantación da cota cero, cun orzamento de 9,6 millóns, subvenciona o 100% das cotizacións durante o primeiro ano de actividade destas persoas. Ademais, existe o programa de promoción do emprego autónomo para dar apoio ao inicio da actividade económica, 19,3 millóns de euros, que favorecen a uns 10.000 autónomos. Paralelamente, dase continuidade a outras liñas de apoio, como o programa Nova Oportunidade, 1,5 millóns de euros dirixidos a aquelas persoas con experiencia previa que non tiveron o éxito esperado, o bono autónomo para a consolidación de negocios de 8 millóns de euros, programas de mentoring e formación e asesoramento, 250.000 euros, programas de apoio á conciliación, 1 millón de euros, e programas para axudar a contratación indefinida, 1,3 millóns de euros. Ademais da oficina virtual do emprego autónomo, que sirve para impulsar, consolidar e apoiar o emprego autónomo en Galicia, pero tamén para o fomento da colaboración entre asociacións de traballo autónomo, 455.000 euros. En relación ao emprendemento e apoio ao emprego, cun orzamento de 30,6 millóns de euros continúase implantando a rede de polos de emprendemento e apoio ao emprego. 15 millóns de euros para atender as distintas etapas e momentos do proceso de emprender e dar resposta ás necesidades dos territorios.
unha bolsa de sustitución de negocios de 1,8 millóns de euros, unha ferramenta destinada a facilitar a continuidade das empresas en Galicia, ademais de actuacións para consolidar o emprendemento a través de convocatorias de axudas para apoiar a consolidación de iniciativas de emprendemento, 10,5 millóns de euros, postas en marcha do Centro de Orientación, Emprendemento, Acompañamento e Innovación para o Emprego, 2,2 millóns de euros, actuacións con entidades para o fomento do emprendemento, 999.000 euros, axudas e proxectos de emprendemento postos en marcha pola rede de polos de emprendemento, 7 millóns de euros, e o mantemento da rede de polos de emprendemento cunha dotación de 2,77 millóns de euros. Este é o compromiso e a realidade do Partido Popular co emprego digno e co apoio aos autónomos e o fomento do emprendemento. Piden tamén un cambio radical na reforma laboral do ano 2021. Dende que entrou en vigor esta reforma, no mes de decembro dese mesmo ano, pois o Partido Popular leva advertindo que a modalidade de contratación de fixos discontinuos, pois o que esconde detrás é precariedade e incerteza, e isto vai en detrimento da calidade laboral. Dende ese mesmo mes de decembro de 2021 ata decembro de 2023, en Galicia incrementáronse os fixos discontinuos un 125%. Pasamos de 14.846 a 33.418. Dende a Xunta de Galicia deseñáronse medidas para garantir tanto o poder adquisitivo das familias como o emprego estable e de calidade, cunha carteira efectiva de políticas que protexen o emprego e ás familias, con apoio ás empresas, unha xenda transformadora para rachar coas fendas que afectan ás mulleres traballadoras, conciliación das familias con menores de 16 anos ao seu cargo a través do plan corresponsables, axudas para a conciliación de autónomos, colaboración cos concellos para desenvolver accións de conciliación e igualdade, 85 millóns de euros desde 2009, e unha nova lei de igualdade que impulsa a racionalización de horarios e o teletraballo. Falan tamén de reducir a xornada laboral a 35 horas semanais e ir avanzando cara a unha xornada laboral de 32 horas. Bueno, o Partido Popular vai a velar pola protección e cumprimento das condicións laborais e para acadar un emprego de calidade. O que fixo o Goberno galego pois é poñer en marcha programas para promover unha xornada laboral flexible que se adecúe ao traballador, pero que tamén defenda fórmulas de conciliación. En este caso, pois Pedro Sánchez pretende atribuírlle ao Goberno do Estado competencias que non son propias, senón que son das comunidades autónomas, por exemplo, cando anuncia incentivos para as empresas que ofrecen para que ofrezan horarios máis flexibles e para que potencien o teletraballo. A reducción da xornada entendemos que é unha cuestión complexa e que antes de lanzala así, porque sí, eu entendo que de modo electoralista, pois é imprescindible abordala e consensuala no diálogo social. O Partido Popular está a favor de medidas que impliquen a mellora da calidade de vida dos traballadores e, de feito, pois a Xunta de Galicia é a primeira que vela pola mellora das condicións laborais dos empregados, sempre que sexan iniciativas consensuadas cos axentes socioeconómicos. Entendemos que toda decisión desta índole debe ir acompañada dun cálculo real da súa incidencia, sobre todo dos seus custes económicos e unha debida previsión. Entendemos que os acordos desta moción non se adecúan para nada, nin á realidade de España, nin á realidade de Galicia, e, polo tanto, o noso voto vai a ser en contra. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, unha vez máis, despois de escoitar ao portavoz do Grupo Popular, estamos nun episodio máis do negacionismo total e absoluto do Partido Popular. Un negacionismo que se traslada non só a este aspecto, senón os aspectos diarios da nosa sociedade, pasando desde avances sociais a calquer aspecto que sirva para enriquecer a paz mundial, como no día de hoxe, así como calquera medida constitucional que sirva para fortalecer a nosa democracia e, como non, fortalecer a convivencia fronte á confrontación. Confrontación é o perexil de todas as salsas para o Partido Popular. Porque, como xa mencionou o señor Montoro alá polo ano 2010, esa famosa frase na que dicía que caia España, que xa levantaremos nós, ven mostrar ese interese de poder fronte ao interese real de que a España lle vai a ben.
Pero dame pena dicirlles que esta vez non, e que a pesar dese negacionismo diario e da aplicación desa política constante do bulo a que nos teñen habituados, aquí, alá, en todos lados, España nin se rompe, nin se afunde. E para retratarlles ese negacionismo existen os datos. Miren, por primeira vez na historia, o noso país supera os 21 millóns de afiliados á Seguridade Social. Isto significa que España leva 48 meses consecutivos creando emprego, supoñendo a creación de 1,7 millóns de postos de traballo desde a época pre-Covid, así como a creación de máis de 800.000 postos de traballo desde a reforma laboral. España crece 5 veces máis que a eurozona e crea 4 de cada 10 novos postos de traballo en Europa. Respecto a niveis prepandemia, a afiliación aumentou nun 8,3% fronte ao 5% de Francia ou 1,5% de Alemanha. Todo isto con mellores empregos, xa que a temporalidade que vostede mencionou no sector privado, marca un novo mínimo histórico no primeiro trimestre deste ano e conta con 3,5 millóns de contratos indefinidos máis desde a entrada en vigor da reforma laboral. A afiliación dos mozos e mozas dos que tamén falou vostede, menores de 30 anos, crece un 11,4% desde a reforma laboral e as actividades de alto valor engadido crean un de cada 5 novos empregos no noso país. O goberno que vostedes tamén tachan como goberno Frankenstein é o goberno que tamén subiu un 54% o salario mínimo interprofesional, pasando dos 736 euros herdados polo señor Rajoy aos 1.134 do goberno de Sánchez. Do mesmo xeito que as pensións, que tiveron diferentes subidas, así como a correspondente actualización conforme ao IPC. E todo isto, ademais de ir enchendo a hucha das pensións ata os 25.000 millóns que están previstos ao final desta legislatura. E todos estes datos débense, sen lugar a dúbida, a aplicación de políticas progresistas. Políticas dedicadas á xente e grazas, sen lugar a dúbida, ao liderado de España na Unión Europea. É un liderado que se debe á presenza do goberno progresista nos grandes acordos europeos. Acordos tan importantes como a consecución dos fondos europeos de recuperación, eses mesmos fondos que o señor Feijóo tentou trabar en Bruxelas, pero eses mesmos fondos que están a permitir que España creza a nivel económico, que creza a nivel social e que se desenvolva como unha das principais economías a nivel europeo, a presente e, sobre todo, cara ao futuro. E todo isto a pesar da ineficacia que se atopa Europa co incumprimento na consecución destes fondos por parte das comunidades autónomas, onde a inmensa maioría das comunidades gobernadas polo Partido Popular en España invisten a metade do que orzamentan. E por non falar xa das políticas de emprego, onde vostedes no goberno da Xunta de Galicia, entre o ano 2009 e 2023, deixaron sen gastar 1.954 millóns de euros, o 34,2% dos 5.977 millóns asignados a políticas de emprego. Nesta mesma etapa, o goberno galego deixou sen gastar 863 millóns de euros dos 1.604 millóns asignados á formación para o emprego, 656 para persoas paradas e 207 para persoas ocupadas. Agora tamén atrévense a falar de igualdade e de xénero, cando en Galicia as mulleres cobran un 19,1% menos que os homes, o que supón casi 5.000 euros menos ao ano para as empregadas de Galicia. Ademais, Galicia é a segunda autonomía con máis peso de egresados
empregados no exterior, logo de que en 2021 tiveran que marchar máis de 8.000 traballadores galegos e galegas con titulación universitaria. Aí teñen a maleta que regalaba o señor Feijóo en Galicia. Non obstante, hai que decir todo. Hai datos positivos. Datos positivos que, sin lugar a dúbida, deben ser as políticas impulsadas desde o Goberno central, que a pesares do voto en contra de Rueda a subida do salario mínimo interprofesional, que a pesares do voto en contra de Rueda o ingreso mínimo vital, que a pesares ao voto en contra de Rueda a reforma laboral e que a pesares do voto en contra de Rueda o incremento das pensións e que a pesar do voto en contra de Rueda e do Partido Popular ao plan de recuperación, Galicia crece. E crece da man e impulso do goberno español. Goberno que, gracias a esa consecución de fondos e reparto ás comunidades autónomas, fará fronte a inversións de rehabilitación como o do Pasatempo ou como é a do Colexio Vales Villamarín, inversión que supoño que anunciarán a bombo e platillo como se fora de inversión autonómica para gañarse os méritos e ainda por encima non recoñecer o debe de inversións que ten Galicia con Betanzos. Porque vostedes non invirten, en cambio, seguen recortando e a débeda de Galicia desde o ano 2009 aos nosos días triplicouse. Por tanto, compre traballar na aprobación dun plan económico para Galicia real. Un proxecto, un plan que aborde as novas oportunidades que ofrecen os fondos europeos a Galicia, un plan que afonde na industrialización e, sobre todo, un plan no que a creación de novos postos de traballo e novos servizos públicos sexan o eixo fundamental para o futuro de Galicia. Desde a oposición no Parlamento de Galicia, o portavoz e secretario xeral do PSDG, o señor José Ramón Gómez Besteiro, xa tendeu a man. Tendeu a man, ao igual que o Goberno de España, para abordar temas trascendentais para Galicia, do presente e, sobre todo, do futuro. Unha Galicia que non se quede atrás con respecto a outras comunidades e que, por tanto, sexa unha comunidade que sexa non só un referente nacional, senón un referente internacional. En canto aos acordos propostos polo Bloque Nacionalista Galego, indicarlles que, que estamos de acordo en reclamar no primeiro punto ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan de recuperación económica que consideramos que é vital. E tamén queremos facer unha aportación a esta relación de acordos que lle pido ao compañeiro Ricardo que lle faga chegar aos portavoces para engadir en este acordo, que di demandar do Goberno de España a que se adapte a normativa española a resolución do Comité Europeo de Dereitos Sociais en atención á reclamación colectiva interposta polo Sindicato Unión General de Trabajadores e Trabajadoras UGT e se establezan garantías para as persoas traballadores fronte ao despido, dando cumprimento á Carta Social Europea. É algo que queremos engadir, e se o aceptan, evidentemente, votaremos todos os acordos de maneira favorable e nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. Señor voceiro do Partido Popular, nós traemos as mocións que consideramos necesarias cando queremos e cando consideramos, cando a veciñanza non las traslada e cando nós consideramos que é o momento oportuno para traelas, non cando o PP considera que é o momento oportuno para traelas. Ainda que lle parece increíble con todos esos datos que dixo, en abril deste ano,
publícase a increíble noticia de que o paro en Galiza triplica a media do Estado, 16.700 persoas máis e que se destruen 8.100 empregos en Galiza. Non entendo eu, despois de todas esas cifras que dá vostede, como é posible que a prensa publique estes datos, porque todo tería que ser maravilloso. O sea, temos un traballo moi precarizado, non só en Galicia, sino a nivel do goberno español. Utilizamos demasiado os contratos fixos discontinuos, o que era ata agora contratos eventuais. Temos que mudar para que incentivar a que se fagan contratos indefinidos, para poder garantir a vida das persoas e que a xente poida vivir dignamente, ter un traballo digno e un sueldo digno. A xornada das 35 horas semanais é un debate que está ao día, que non é de agora, o sea, e que se demostrou na pandemia que isto era posible e que a conciliación familiar prevalece sobre traballar para non poder vivir, é dicir, a xente traballa para poder vivir, non vive para traballar, que é algo que non se entende desde o Partido Popular. Despois, bueno, simplemente eso, insistimos en que hai que recuperar todos esos servicios públicos de emprego que facilitamos agora a través das ETTs, mellorar os investimentos públicos para os servicios de colocación de empleo para poder desenvolver axeitadamente ese labor que tanta falta nos fai para que a xente poida encontrar un traballo digno con unhas condicións dignas, subir o salario mínimo interprofesional, porque vivimos moi por debaixo do que sería o recomendable a nivel europeo para poder ter unha calidade de vida digna. Bueno, derogar o decreto lei do 3/2004, recuperando solo como único indicador público o salario mínimo interprofesional en vez de o IPREM, mellorar as cuantías de desemprego que tamén nos fan moita falta, porque realmente a xente que está desempregada non pode vivir dignamente co desemprego que lles queda. E ao señor voceiro do grupo de goberno, non vamos a modificar a nosa moción, porque realmente é unha moción que ven moi pensada, son moitos anos de traballo a través da CIGA e consideramos que por respeto a eles e por respeto a nós deberíamos de mantela tal e como a traemos. Polo resto, simplemente incidir en eso, o sea, non temos un traballo, como din, especial, espectacular, e as condicións de traballo que temos entre os xóvenes e as mulleres son o máis precario que hai. Con lo cual, pois nada, simplemente aclarar esas cousas, nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, señor Hermida, é o BNG o que presenta esta proposta. Vostede decidiu centrar os seus máis de 8 minutos de intervención no Partido Popular. Bueno, eu alégrome de que nos vexa como centro. É verdade que hoxe se cumpre un ano de que, grazas ao resultado das eleccións municipais, somos o grupo mayoritario desta corporación e é normal que vostede nos tome en serio. Se non fose por esta emenda, casi deixa de lado o BNG. Eu, incluso lle recomendaría que deixase de lado esas propostas utópicas que nos propón o BNG e se centrase máis, como fixo hoxe, no Partido Popular. Pero ainda así, o que lle vou a dicir agora non lle vai a gustar. E é que o Partido Popular é a garantía para un emprego digno e de calidade. E igual que vostede fala, eu voulle falar con cifras e con datos, e con preguntas e con respostas sobre o sucedido en Galicia nos últimos 14 anos. Porque se nos preguntamos se hai menos parados en Galicia que cando gobernaban vostedes no ano 2009, pois sí, o paro registrado en abril de 2009, cando vostedes deixaron o goberno da Xunta, era de 210.662 persoas. E o paro registrado en febreiro de 2024 é de 130.583. 80.079 persoas menos no paro.
Hai máis afiliacións á Seguridade Social na actualidade que cando gobernaban vostedes? Tamén. En abril de 2009, 1.029.597. En febreiro de 2024, 1.055.018, 25.421 persoas máis afiliadas á Seguridade Social. É a taxa de paro menor cando gobernaba que cando gobernaba o Partido Socialista co BNG na Xunta que agora que goberna o Partido Popular? Sí, a taxa de paro é menor. A EPA do cuarto trimestre de 2009 marca un 12,8 de taxa de paro e a do cuarto trimestre de 2023 un 9,15, 3,65 puntos máis baixa a taxa de paro dende que goberna o Partido Popular. Se falamos da taxa de ocupación, volve a suceder o mesmo. Na EPA do cuarto trimestre de 2009 un 62,31 e na EPA do cuarto trimestre de 2023 un 67,23. Galicia continúa con menos paro, con máis emprego e con emprego de calidade, diga o que diga o BNG. A cifra de ocupados é a máis alta nun cuarto trimestre dende 2009, 1.138.900 persoas traballando en Galicia. O número de parados é o menor nun cuarto trimestre dende 2007. Hai máis emprego femenino, sí, señores do BNG, sí, señores do Partido Socialista. Crece a ocupación e o paro disminúe entre as mulleres, tanto na comparativa anual como na comparativa trimestral. Máis traballo entre a mocidade e menos parados de longa duración, cunha baixada do 40% nos últimos 5 anos. Ademais, mellora a situación nos fogares. Os fogares nos que todos os seus membros activos están ocupados aumentan e disminúen nos que todos os seus membros están parados. Galicia segue a recuperar poboación activa con respecto a hai un ano e, ademais, é poboación que traballa. Se falamos da comparativa co Estado, pois non podemos dicir máis que non son reais os datos que están aquí dicindo. Bueno, os datos non, porque vostedes falan sin dar dato ningún, falan, non? Que crece tal, a economía vai como un cohete, según di o señor Hermido, pero a realidade na comparativa co Estado é que o paro baixa en Galicia a maior ritmo que en España, 6,31 puntos máis. Polo tanto, señora alcaldesa, igual que estou na miña intervención, non saben o que llevou a dicir. Perdón un momento, eu podo falar cando queira. E intervención a mí tamén, sí, claro. Ten razón. Primeiro aviso, ao terceiro sae da sala. Primeiro aviso, eu podo falar cando queira. Señor voceiro do Partido Popular, molesta moito cando interrumpen, verdad? Non hai ninguén dos 17 concelleiros e concelleiras desta corporación que interrumpa máis que vostede. Ninguén. Por tanto, sí, é certo que acaban de interrumpir, pero para dar leccións non pode dar. Nese senso. Noutros xa está dando moitas. Está na súa intervención, efectivamente, pode continuar. Pido que non o interrumpan, pero aplique o conto. Porque non hai ninguén nesta sala, ninguén, que interrumpa máis que vostede. Agora, a pesar de que rematou o seu tempo con creces, pode continuar. Ten a palabra. Extrañame que remataran os meus 3 minutos de segunda intervención. sí. Bueno, pois se quere non falo máis. Pode falar, dígolle. O voceiro do Partido Socialista Pode falar. Gracias, señora alcaldesa, polas 3 interrupcións. Bueno, xa remato. Vostedes poden falar e dicir o que consideren, pero a realidade está aquí e os números cantan. A única garantía para un emprego digno e para un emprego de calidade é o Partido Popular. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, con respecto ao último que mencionei en relación aos acordos, pois o noso voto entón ante esta situación será a da abstención, posto que non compartimos en esencia desde o segundo punto en adiante pois o que aquí se aporta. E ben é certo que no punto terceiro no que falan da xornada laboral de 35 horas é un asunto que se está abordando a día de hoxe entre os sindicatos, a COE e o goberno, e hai un compromiso neste caso do goberno de coalición para dar pasos de aquí ao 2026 para concluir nesa xornada semanal de 35 horas. En canto ao portavoz do Grupo Popular, eu quero
primeiro, pois, agradecerlle todos os eslogans políticos que hoxe nos trouxo, a relación de datos, que a verdad que serán verdad ou mentira. Non vou entrar en debates, a realidade está aí, xa din os datos, a realidade é que ao fronte do goberno de España sigue habendo un goberno progresista e a realidade é que hoxe, que están de fachendosos de aniversario, eu lles quero dar esa noraboa por seguir sendo o grupo maioritario na oposición. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Eu quixera engadir algo. Cos datos que acaba de dar o voceiro do Grupo Popular pasa un pouco como coa que falábamos na moción de Altri. A teoría é o que se parece, pinta moi bonito, pero está lonxe da realidade. Si celebro algo, celebro que compare os datos do 2009 cos de este ano. Podería comparalos cos datos da situación de cando gobernaba o Partido Popular garante dos dereitos laborais no goberno de España e o Partido Popular garante dos dereitos laborais no goberno da Xunta. Mellor garante imposible según vostede, pero comparounos co do 2024, porque as políticas levadas a cabo dende o goberno central influen en mellorar moitísimo eses datos, evidentemente. A reforma laboral levada a cabo no ano 2012 trouxo consigo, e iso é innegable, e non o poden negar nin o Partido Popular, datos moi negativos para o emprego no noso país. Moi negativos. Unha precariedade laboral na que tanto as mulleres como a mocidade, como se dixo en algún momento nesta sala, foron as máis perxudicadas, evidentemente, pero unha precariedade laboral xeral, un abaratamento do despido e moitísimas retrocesos en dereitos que traballadores e traballadoras adquiríramos que nos vai levar moito recuperar. Afortunadamente, hai un goberno progresista agora mesmo no goberno de España para tratar de reverter esa situación. Creo que dende o ano 2021 se deron pasos moi positivos neste senso. Estamos nunha situación ideal? Non, evidentemente. Hai moito que mellorar? Claro, evidentemente. Neste país, en todos. Pero creo que se está en novo camiño. Esa situación que vostede explica de emprego en Galicia e de creación de emprego de calidade débese máis ás políticas desenvolvidas dende o Goberno Central que dende a Xunta de Galicia. O gallá, na nosa comunidade a situación fose maravillosa, gobernando o Partido Popular ou gobernando quen gobernase. Eso, se fose así, diríamolo, non nos doerían prendas en decilo. Pero repase os datos da reforma laboral aprobada no ano 2012 por un goberno central do Partido Popular, con un goberno do Partido Popular tamén en Galicia, e veremos cales eran as cifras. Eran terribles. Terribles porque non son cifras. Detrás desas cifras hai persoas. Segundo, aviso. Hoxe, segundo. Aí o deixo. Señor secretario, que se non aceptou o BNG a adenda, entón, tal e como se presentou a moción, que se someta a votación. Ben. Votos a favor? 3 do grupo do BNG. Votos en contra? 8 do Grupo Popular. E abstencións?
6 do Grupo Socialista. Ben, pois esta moción queda rexeitada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, o voto en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Punto seguinte. O punto 11, que é moción do BNG relativa ao tratamento do lixo do Consorcio das Mariñas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En Galiza, debido ás maiorías a nivel institucional do Partido Popular, a incineración, con toda a carga negativa que implica no referente á preservación medioambiental do noso país, é, a día de hoxe, a forma de xestión dos residuos maioritaria nos concellos galegos. Fronte a unhas políticas públicas de tratamento do lixo irresponsáveis desde o punto de vista social e insostíveis desde o punto de vista ecolóxico, conformouse un modelo alternativo en torno á planta de tratamento de residuos de Nostián. Trátase, en esencia, dunha proposta que, desde o verde, aborda a problemática do lixo non como un negocio, senón como un servizo público básico e esencial á hora de contribuir a manter a calidade do noso hábitat, cumprindo os parámetros mínimos de eficiencia funcional e económica que permitan a súa viabilidade no tempo. Mentres o PP, o seu entramado empresarial, social e económico apostou decididamente por Sogama e a combustión de residuos como xeito de tratar o noso lixo, desde o BNG defendemos o modelo alternativo compartido con colectivos ecoloxistas, axentes sociais e persoas individuais. Defendemos Nostián como un modelo de tratamento do lixo que, apostando pola reciclaxe, pode ofrecer un servizo competitivo, asumível e de calidade á Coruña e a súa área de influencia. Lamentablemente, a realidade de Nostián a día de hoxe dista moito de ser a desexada. A inacción e o desleixo, a falta de diálogo, de investimento e de mantemento convertéronse desde hai anos na pauta de actuación predominante no Concello da Coruña, propietario desta planta, chegando a poñer en risco a súa viabilidade. Nostián é a demostración de que temos capacidade para levar adiante e consolidar no tempo proxectos realmente ambiciosos destinados, como é o caso, a mellorar a calidade de vida da xente do noso medio natural. Máis diálogo e cooperación entre concellos e máis servizos públicos pensados dende un punto de vista social resultarán en maior calidade de vida para a nosa veciñanza. Seguir funcionando cunha concesión que rematou no ano 2019 resulta insostível á altura do ano 2024. É imprescindível que se axilicen os trámites para unha nova licitación do servizo. Á vez, é necesario que, por unha cuestión de democracia e transparencia, se busquen fórmulas para que os concellos do Consorcio das Mariñas, que son indispensáveis para que Nostián siga funcionando, poidan participar na toma de decisións. A aposta pola reciclaxe realizada nas últimas décadas polo Consorcio das Mariñas, coas súas eivas e contradicións, é a constatación de que é posible un modelo alternativo, mais fai falta a altura de miras para abrir a xestión do lixo en Nostián ao conxunto de concellos que queiran participar do proxecto, para sermos todos cotitulares e corresponsáveis do seu bo funcionamento. En atención ás demandas de boa parte dos traballadores da planta de Nostián, así como do tecido asociativo ecoloxista e medioambientalista, e para dar resposta á preocupación creada en torno ao tema da xestión e do tratamento de lixo na veciñanza do noso Concello, presentamos esta iniciativa e pedimos ao Pleno a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Concello da Coruña a axilizar os trámites para a nova licitación da concesión da planta de tratamento de residuos sólidos de Nostián, por ser este un imperativo legal que dota, ademais, de seguridade xurídica e viabilidade operativa o proxecto ambiental que sustenta as instalacións. En segundo lugar, instar ao Concello da Coruña a abrir unha mesa de diálogo cos concellos do Consorcio das Mariñas e coa propia entidade supramunicipal, así como con todos aqueles municipios que se queiran sumar, co obxectivo de avanzar nunha formulación que permita a cotitularidade e corresponsabilidade sobre Nostián, que aposten por este modelo para o tratamento de residuos. En terceiro lugar, instar ao Consorcio das Mariñas e os concellos que o integran a apostar por Nostián a hora de licitar o servizo de tratamento, transporte e eliminación de residuos urbanos. En cuarto lugar, apoiar a manifestación que terá lugar o sábado 25 de maio ás 12 do mediodía con saída dende a Casa da Auga da Coruña, convocada polo Comité de Empresa de Albada en defensa do futuro para a planta de Nostián. Paréntese, esta moción foi registrada o 22 de maio, antes de se ter realizado esa concentración. En quinto lugar, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, pois tendo en conta que o modelo actual de xestión de residuos de Nostián non cumpre ca normativa da Unión Europea, que habería que facer unha búsqueda de alternativas que se adapten a esta, creemos que este tema escapa un pouco de tratarse soamente nun municipio e que quen teñen que sentar as bases e reunirse sería o consorcio no seu conxunto, o Concello da Coruña e a empresa que agora mesmo ten adxudicado o tratamento de residuos. Nesta primeira intervención, máis nada. Voceiro socialista ten a palabra.
Grazas, señora alcaldesa. Ben, como saben todos e todas, o Servizo de Xestión de Recollida, así como o transporte dos residuos urbanos da nosa cidade, é realizado a través do Consorcio das Mariñas desde hai máis de 20 anos. Nestes anos, o Consorcio estableceuse como un modelo único, un modelo con defectos, como ben menciona o bloque na súa exposición de motivos, pero que, sin lugar a dúbida, distínguese como un modelo que foi pioneiro nunha xestión sostible de residuos. Un modelo que fixo no seu día un especial fincapé na priorización da recollida selectiva e a valorización, inspirada estas en criterios de proximidade na optimización da xestión pública. Neste aspecto, o referente da época, sen lugar a dúbida, foi a planta de Nostián. Un referente no modelo de tratamento de residuos que, como dicía, supuxo un antes e un despois para os concellos da área metropolitana da Coruña, que ali depositamos un modelo que, pola súa separación e posterior reutilización, fan deste o valor fundamental da planta. Un valor que, sen lugar a dúbida, fai que a calidade do noso hábitat e da nosa contorna sexa un modelo para seguir, un modelo para continuar e, por tanto, un modelo para defender e exixir non só na nosa área, senón en toda Galicia. Neste sentido, o compromiso e espera por parte do Consorcio sempre foi claro. Como saben todas e todos, en Galicia existen dous sistemas de tratamento de residuos. Un tratamento húmido seco, que é no que estamos nós, xunto ao Concello da Coruña e o resto dos concellos do Consorcio das Mariñas, un modelo no que a recollida se fai en 4 seccións depositadas en contedores da vía pública, o que veñen sendo envases de vidrio, papel, cartón e a fracción orgánica e a fracción inorgánica, así como tamén a disposición de medios específicos para a recollida de aceite, de cociña usada, roupa usada, pilas ou outros servizos de recollida específica como son os enseres de vivendas particulares. Doutra banda, están os concellos adheridos a Sogama, cuxo modelo se pode resumir na recollida de forma xeral de 4 fraccións depositados na vía pública tamén, con envases de vidrio, papel cartón, envases lixeiros e outros residuos. Os envases lixeiros e a fracción orgánica son xestionados nas instalacións do Complexo Ambiental de Cerceda, ben a través do traslado directo ou ben mediante a rede de estacións de transferencia existente para o efecto. O resto de residuos, como os aceites vexetais ou roupas, son xestionados a través dos RAP ou derivados aos xestores autorizados, sendo un modelo bastante máis lesivo co medio ambiente. Como ben saben todas e todos, a norma que regula actualmente a produción e xestión de residuos é a Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, que fai que desde o Consorcio e, sobre todo, desde Nostián teñámonos que reformular o modelo. Un novo modelo no que o tratamento do húmido seco queda fora do modelo actual. Un novo modelo no que os envases teñen que ir por outro lado e implantarse, se é necesario, un novo contedor para a xestión de residuos. Un novo modelo no que Nostián debe facer e que o Concello da Coruña debe facer fronte a un elevado investimento que para o Consorcio, en consecuencia para os veciños e veciñas de Betanzos, afecte a nivel económico o máis mínimo. Con todo, a prioridade deste equipo de goberno, así como do Consorcio das Mariñas, sempre foi a de tender a man, a de escoitar a Coruña e, como non, a defensa de Nostián como un modelo pioneiro e que debemos de seguir apostando por el. Tamén en a liña na que se ven traballando, estamos ante un modelo que perfectamente pode convivir. Pode convivir perfectamente cun tratamento especializado en materia orgánica, como ata agora na planta de Albada, elevando os rexeitamentos para incinerar
a planta de Sogama, debido que con esta nova legislación non se poderían tratar en Albada e así garantir a sostenibilidade medioambiental. É unha opción que a día de hoxe se expón por parte do Pleno do Consorcio das Mariñas, unha opción que trata de maneira sostible como ata de agora os residuos tanto orgánicos como inorgánicos e, por tanto, o noso hábitat. É unha opción que cos estudos económicos que se presentan para o novo contrato fan que sexa unha opción máis viable de maneira económica tamén para os intereses dos veciños e veciñas de Betanzos. Veciños e veciñas que, sen lugar a dúbida, son a nosa prioridade e que, por suposto, con esta opción, e insisto na palabra opción, posto que se están facendo estudos e ver que opción se ofrece tamén o Concello da Coruña, pois non se deixarían de lado nin os intereses dos veciños de Betanzos, nin, evidentemente, os intereses que temos en común na defensa da planta de Nostián, por consecuencia dos postos de traballo que ali existen a diario. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quixera interpelar a voceira do Partido Popular para que me aclare, porque non sei se entendín ben, que o que vostede indicaba era que este tipo de cuestións non se debe debater aquí no Concello de Betanzos, senón que se ten que debater nunha mesa en que se agrupen todos os concellos que integran o Consorcio das Mariñas e o Concello da Coruña. Era así? Vale, iso é exactamente o que se recolle no punto 2 desta moción. Se consigo abrila e espabilo. Punto 2, instar o Concello da Coruña a abrir unha mesa de diálogo cos concellos do Consorcio das Mariñas e coa entidade supramunicipal, entendo daquela que van a apoiar vostedes esta moción, porque recolle o que vostede di, que se debata isto entre todos os concellos que forman parte do Consorcio das Mariñas, non é? Despois respóndame se ten a ben. Ben, para nós o modelo de Nostián é o modelo máis oportuno, sabemos que ten erros, máis basease na reciclaxe, non na queima de residuos, é un modelo máis ecolóxico e procura un desenvolvemento sustentável. Obviamente, como dicía, hai un momento ten erros, claro. Temos a cuestión da xestión de descartes que nos está levando a levar estes descartes a un vertedoiro nas proximidades de Sobrado con toda a problemática que iso leva consigo. Temos tamén a cuestión do tratamento dos problemas laborais ou adecuación ás normativas que mencionaba o voceiro do Partido Popular. Somos conscientes de todos estes erros e, a pesar dos erros, sabemos que Nostián é o modelo máis oportuno pola súa procura dun desenvolvemento sustentável. Sabemos que é máis caro, claro que sí, é máis caro no curto prazo, mas se comparamos, Sogama é barato hoxe e a longo prazo é infinitamente máis custoso, porque queimar residuos non é a solución. E non temos un novo Springfield para mudarnos cando enchamos isto de lixo. O problema é que soubemos pola prensa que saía a licitación do novo contrato para o transporte e o tratamento, e este punto é moi importante, do lixo nos concellos do consorcio. E isto é o que nos leva a moción. Queremos saber cal é o futuro da cuestión e que quere efectivamente facer o consorcio na cuestión do tratamento do lixo. Seguir apostando pola ecoloxía ou pola queima? Porque, reitero, nós temos moi claro, creemos que Nostián, con todos os seus erros, é un modelo ecolóxicamente máis sustentable, máis funcional e máis transparente. Sabemos que se deben mellorar moitos aspectos, e este último, o da transparencia, é fundamental, porque soubemos deste novo contrato pola prensa e tamén soubemos pola prensa que o interventor do consorcio afirma que entrará en desequilibrio no ano 2025. Isto lévanos a pensar que de alguna maneira se está procurando unha integración no modelo de Sogama. É unha opción, como dicía, ou estáse a valorar de maneira seria esta cuestión. E por iso queremos saber de maneira clara que é o que se fala no pleno do consorcio e cal é a postura do noso concello a nivel individual. Por que aposta o Concello de Betanzos?
pedimoslle, por favor, maior transparencia e maior información neste punto. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Voume remitir á miña primeira intervención e porque estemos de acordo nun punto non imos votar a favor esta moción, polo tanto o noso voto vai ser en contra. Mais nada, moitas gracias. Ben, moitas grazas. Vamos a ver. O Consorcio das Mariñas hai moitos anos apostou, dende o noso punto de vista, acertadamente polo modelo de Nostián en contraposición ao de Sogama, atendendo a criterios medioambientais, fundamentalmente, a pesar de que, evidentemente, é moito máis caro que sería para un concello como o noso, algúns da nosa contorna, adherirnos a Sogama. Pero apostouse por outro tratamento, dende o noso punto de vista, ademais, acertadamente. Cal é a situación a día de hoxe? A situación no consorcio é que no ano 2025 remata o contrato da recollida de lixo. O contrato do Concello da Coruña coa planta de Nostián, como ben se di na moción, leva dende o ano 2019, rematou no ano 2019, levamos anos esperando que o Concello da Coruña saque a licitación un novo contrato. A intención do Consorcio das Mariñas dos 8 concellos que conformamos o consorcio era e é a prioridade continuar levando o lixo de todo o territorio consorcio á planta de Nostián. Eu, como vicepresidenta, co-presidente e con técnicos do consorcio, acudimos a varias xuntanzas ao Concello da Coruña. Os avances dos que se nos informou nesas xuntanzas non foron moitos, si se está traballando nesa nova licitación. No consorcio entendemos que somos imprescindibles para a viabilidade de Nostián. Ao meu modo de ver, no Concello da Coruña son conscientes. Pedimos que non se nos tratase só como un cliente con certos privilexios por ser un bo cliente, por levar moitas toneladas neste caso, senón que gustaríanos formar parte desa toma de decisións, pero realmente os avances que o consorcio coñece ata onde eu podo decir, pois non son moitos e estáse demorando que se saque a licitación, este novo contrato. Para o consorcio urxe, porque se pensamos nos nosos tempos, pois entendendo que ese proceso vai a ser longo, porque é unha contratación complexa, dun importe, entendemos que enorme, que ten que pasar trámites en Europa, etcétera, etcétera, pois os nosos tempos tamén urxen. Nos, como sabe a corporación, ademais de levar a Nostián todo o territorio consorcio, os rexeites levámolos a Sobrado dos Monxes, polo que pagamos un transporte e a maiores o poder depositalos en Sobrado dos Monxes, algo que o Concello de Coruña ese custe non o ten. Nos, ese transporte, prorrogamos 6 meses entendendo ou esperando que a ver se sale a contratación o tema de Nostián, pero sen ver un avance claro, parece que ese tempo vai a quedarse curto e que cando rematemos no 2025 o tema da recollida, pois ao mellor non está todavía adxudicado ese novo contrato. Entón, nunha xuntanza
no consorcio, que non era un pleno, e a que eu non acudín porque me era imposible por un tema municipal e foi o concelleiro de Medio Ambiente, falouse da opción de, en lugar de que o consorcio sacase a recollida, que é o que nos remata no 2025 únicamente, se chegado o momento nos vemos en que isto non avanza, poder sacar, que se estudase a opción de sacar conxuntamente a recollida e o tratamento. Pero tendo en conta neses posibles pregos criterios medioambientais que, ao meu entender, a día de hoxe en Sogama non se dan. Que se estudase esa opción por se fose necesario dar ese paso. É o que se falou naquela xuntanza que non era un pleno. Os técnicos están a estudar todas as opcións, ao mesmo tempo seguimos a traballar co Concello da Coruña, entendendo que esa foi sempre e segue a ser a prioridade do consorcio. Pero tamén é verdade a realidade económica. A realidade económica é que o consorcio fai algo que non fai o Concello da Coruña e que non fan os concellos, o resto de concellos, que repercute todo o custe do servizo nos veciños e nas veciñas. O custe do servizo incrementouse moitísimo nos últimos anos. Por eso se aprobou hai xa uns meses, como saben, que se subirá ese prezo a partir do ano que ven. Que di o interventor do consorcio? Que de seguir así, en esta liña, con ese incremento provocado por un acordo do Goberno Central, é verdade, co incremento dos custes neste servizo en todos que vemos arrastrando dende hai un tempo, co tema da inflación, da guerra de Ucrania, etc. Parece que todo repercute nos custes de todo. E que o consorcio repercute todo o custo nos veciños, pois o remanente que tiña o consorcio foi menguando dun xeito importante. A todo isto temos un contencioso posto no que o consorcio reclama millóns de euros á empresa que está sin resolver, e que, por tanto, non temos, aínda que se falou moitas veces deses, creo recordar, 11 millóns de euros, que poderían axudar a paliar esta situación, pero que non temos. Entón, estamos nun momento de tempos complicado, de custes económicos do servizo, se sumamos todo, recollida, tratamento, transporte, botar no vertedoiro, que se incrementaron moito nos últimos anos, que se nos acaba o contrato da recollida e que a planta está sin contrato, por así decir. Entón, todo xunto. Cal é a postura de Betanzos e do consorcio? Eu creo que podo falar aquí a nivel do consorcio. Igual que se apostou, como hai 20 anos, por criterios medioambientais, se priorizou nos TIAN ante Sogama, seguimos nesa liña. A prioridade é ter criterios medioambientais que garantan o que falábamos antes e o que falaremos sempre, sendo conscientes de que a realidade a día de hoxe de Nostián tampouco é a que se nos pintaba hai 20 anos. Non podemos engañar a nadie, creo que aquí todos e todas o sabemos. Sendo conscientes deso, creendo en melloras que a planta debería ter en canto se licite este novo contrato, pois a prioridade do territorio consorcio sería priorizar esos criterios medioambientais. Pero sen dar as costas á situación económica, non podemos tampouco tapar o sol cun dedo. Entón, a opción da que falaba o concelleiro de Medio Ambiente de unha solución na que o tratamento se faga en Nostián con esas melloras que esperamos que teña a planta
Eses rexeites que agora vertemos en Sobrado se poidesen levar a Sogama é unha das posibilidades nas que o tratamento si seguiría eses criterios medioambientais polos que apostamos e se reduciría un pouco o custe. Pero, bueno, é unha opción entre moitas outras. Nos apostaríamos, nestes anos que eu levo indo ao consorcio, apostamos sempre por ter o que ten o Concello da Coruña. Ter un tratamento que non tivésemos rexeites e que todo se abordase na planta de Nostián. Esa era a aposta inicial do consorcio. Ser non só un bo cliente, senón un socio do Concello da Coruña e apostar por eso. Esa era a liña de traballo do consorcio, pero a situación real de todas estas confluencias no tempo fannos pensar, aínda que sexa de xeito temporal, noutras opcións, pero esa era a liña de traballo e a intención do consorcio en todas esas xuntanzas. Ir da man do Concello da Coruña e apostar pola planta. E, ademais, somos conscientes de que o volume de residuos do consorcio fan viable Nostián. Sen esas toneladas, o custe de Nostián sería non o que se está a falar, nin o do que se está barallando para a licitación, sería outro. Non sei se aclarei todas as dúbidas. Hai algo nos acordos que propoñen, cos que creo que no fondo concordamos, pero o punto 2 de instar ao Concello da Coruña a abrir unha mesa de diálogo cos concellos do consorcio ca propia entidade, así como con todos aqueles municipios que se queiran sumar, co consorcio está aberta esa mesa del diálogo. Con todos aqueles municipios que se quixeran sumar, eu creo que abrir esa mesa agora, sin licitar un novo contrato da planta, só demoraría máis no tempo esa posible licitación. Eu creo que sería positivo que despois a Nostián se puidesen sumar outros concellos, pero despois, se agora abrimos ese diálogo e se xa levamos anos falando 8 concellos do consorcio máis Coruña, estamos na situación que estamos, sinceramente, creo que eso non contribuiría a axilizar o que creo que urxe polo ben do Concello da Coruña, do Consorcio das Mariñas, do tratamento que todas e todas queremos e mesmo dos traballadores e traballadoras da planta. Creo que dilataría moito máis no tempo este proceso. É unha opinión. Co resto concordamos absolutamente. Xa foi a segunda intervención. Xa... bueno, como me estendín moito, se queren, por deferencia, hai un tempo breve de intervención para os dous grupos. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Non, simplemente agradecer estas explicacións. Creemos que axudan nesa transparencia tan necesaria en todo o proceso de recollida e tratamento de lixo que se desenvolve no Consorcio das Mariñas e na relación co Concello da Coruña para o funcionamento de Nostián e deste servizo. Agardamos que efectivamente se vayan dando pasos nese diálogo entre todas as partes para que a planta de Nostián sexa viável, porque efectivamente o modelo que nos compartimos creemos que debe ser o modelo prioritario, traballar por un tratamento do lixo desde o punto de vista sustentável e ecolóxico. E ben, está claro que o tema dos descartes é problemático, Sobrado non é a solución, mas hai que estudar tamén a cuestión do seu tratamento en Sogama, porque é positivo a curto prazo, non a longo prazo. É dicir, o ideal sería o que vostede presenta, que Nostián efectivamente trate absolutamente todo o lixo que se recolle nos concellos do consorcio. E iso quizáis o podemos conseguir se efectivamente os concellos que forman parte do Consorcio das Mariñas teñen peso na toma de decisións do funcionamento de Nostián.
agardemos que esta transparencia siga funcionando de cara ao futuro e que vayamos coñecendo todos os pasos que se dean no proceso de licitación e nos avances no diálogo co Concello da Coruña. Grazas. Voceira popular. Bueno, pois mantén no punto 2 de que abran diálogo con todos aqueles municipios que se queiran sumar. Falamos porque non entendín que era unha proposta. Eu pediríalle que quitaran esa frase, porque creo que... Os meus compañeros souben ben como engadir así como nun futuro con todos aqueles concellos que se queiran sumar. Son dúas palabras, se cambia por completo ese punto e dalle cabida ao que vostede nos está a pedir. Ben, pois agradezo. Pois, señor secretario, que se someta a votación esta moción con ese cambio, engadindo, así como nun futuro, con todos aqueles municipios que se queiran sumar, con esas dúas palabras. Ben, votos a favor. 6 do Grupo Socialista e 3 do Grupo do BNG. Votos en contra. 8 do Grupo Popular. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto 12, que é moción do PP para instar ao Goberno municipal a reducir a taxa do lixo. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o pasado 28 de decembro acordouse no Pleno do Consorcio das Mariñas o expediente de modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo de recollida, transporte, tratamento e eliminación de lixos e residuos urbanos no suposto de prestación de servizos públicos ou realización de actividades administrativas de competencia local que se refiran, afecten ou beneficien de modo particular aos suxeitos pasivos con resolución expresa das reclamacións presentadas, cuxo texto íntegro se fai público en cumprimento do artigo 17 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, aos efectos da súa entrada en vigor, que terá lugar o 1/1 do 2024. Respecto das tarifas, prodúcese un incremento notable, a partir dun 35%. Tanto no referido ás vivendas como cafeterías, comercios e calquera tipo de vivenda, establecemento público e ou privado. Este incremento, do que tivemos coñecemento definitivo polas novas anunciadas aos medios de comunicación, é provocado pola subida do IPC e pola taxa de rechazo imposta polo Estado español. Incremento que suporá un importante desembolso para toda a veciñanza do noso concello, correndo o risco de que haxa máis recibos impagados. A taxa de lixo regúlase a través da ordenanza correspondente, común aos 8 concellos que integran o Consorcio das Mariñas. E o custo do servizo ten en conta a cantidade de residuos xerados, polo que aboa a separación do lixo no domicilio e o uso correcto dos contedores e dos medios que proporciona o Consorcio, reduce os residuos non selectivos e o custo total do servizo. Canto máis se recicle por parte de todos, menor será o custo do servizo. O servizo é de recepción obrigatoria, debendo pagar polo mesmo, independentemente do uso que se realice del, estando obrigados os propietarios de vivendas, locais, establecementos, aloxamentos, industrias, actividades comerciais, profesionais, artísticas ou de servizos. No que respecta á periodicidade na recollida dos residuos, é ben diferente no ámbito rural e no urbano. O que non é diferente é a cantidade a pagar. Todos os veciños pagamos o mesmo recibo con independencia dos días de recollida do lixo. Por todo iso, e tendo en conta os posto anteriormente, o Partido Popular somete para a aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Que dende o Goberno Municipal se leve a cabo unha campaña de información á cidadanía para obter unha maior implicación á hora de separar os residuos e para facer frente ao problema e gasto que implican os rechazos. 2. Instar ao Goberno Municipal a modificar o prezo en función da periodicidade na recollida, é dicir, cobrar aos veciños e negocios do rural en proporción ao servizo. E 3. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue
leve a cabo todos os trámites necesarios para dar cumprimento destes acordos. Nada máis e moitas gracias. Voceira nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Entendemos daquela que sí podemos falar de cuestións que teñen a ver cos 8 concellos que forman parte do consorcio. Na súa moción sí, pero na nosa non. Ben, reitero, como dixen no debate da moción anterior, que para nós o modelo de recollida do lixo que a día de hoxe se presta en todos os concellos que forman parte do Consorcio das Mariñas ten moitos erros que hai que subsanar e que son cuestións que nos afectan a absolutamente toda a veciñanza de Betanzos, viva esta no rural ou viva esta no propio núcleo urbano. É dicir, absolutamente todos somos conscientes de que se podería mellorar a periodicidade da recollida, pero tamén no núcleo urbano, moitas veces vemos, se andamos polas rúas, que hai colectores moi cheos de lixo, vemos que tamén se podería mellorar a colocación e a limpeza deses colectores, é unha cuestión que se ten traído a pleno numerosas ocasións por parte de todos os partidos que formamos a oposición neste concello. Tamén sería un erro a falta de medios para a compostaxe ou a carencia de certos colectores, como por exemplo a carencia de colectores de cartón na zona histórica da nosa cidade. En esta moción non se afronta absolutamente ningún deses problemas, porque a solución que se lle dá á problemática que ten a día de hoxe o Servizo de Recollida de Lixo, segundo vostede, baixar o recibo, pero só para algúns, cando todos e todas os veciños de Betanzos se ven afectados de alguna maneira por algún deses problemas que mencionei con anterioridade. Claro, este é un debate certamente perigoso, porque podemos reducir a factura no rural porque hai unha menor periodicidade na recollida do lixo, vale? Porque non a reducimos no Casco Vello? Porque aquí non hai colectores de cartón. Daquela tamén os veciños do Casco Vello merecen que se lle reduza a taxa de recollida do lixo porque non teñen ese servizo. Ou tamén podemos cobrar por persoa censada nunha vivenda. Aquelas vivendas que teñan 4 persoas censadas que paguen máis que aquelas en que haxa 2. Ou podemos tamén cobrar por cantidade de lixo xerada. Aquelas vivendas que xeren máis lixo, pois que paguen máis que aquelas outras que xeren menos lixo. Claro, propoñer este tipo de solucións crea problemas, non os soluciona. O que tenemos que facer é buscar todas aquelas maneiras que sexan posibles para mellorar o servizo de recollida de lixo no rural, por suposto que sí. Na parte urbana do noso concello tamén, porque aquí o que parece que deixa ver esta moción é que nos resignamos, que vai seguir funcionando mal no rural e, por tanto, vamos a cobrar menos en compensación para que sufran menos, pero polo menos que non paguen tanto. Por iso non podemos estar de ninguna maneira de acordo co acordo número 2, vaya a redundancia. Non obstante, sí que hai unha parte que vemos positiva na súa moción, que é o punto primeiro, o acordo primeiro. Se aveñen a votar por puntos esta moción, poderíamos chegar a apoialo. Non obstante, tamén lles pediríamos que fagan unha pequena mudanza, que indiquen que esa campaña de concienciación sobre o tratamento do lixo se faga desde o consorcio, porque obviamente é o que está a desenvolver o Servizo de Recollida de Lixo, e que se inclúa tamén nese acordo a expresión reducir os residuos xerados, porque teremos que tamén, de alguma maneira, ensinarlle, con ese valor didáctico que teñen as campañas publicitarias á veciñanza, que debemos camiñar cara a un consumo máis responsable e xerar cada vez menos residuos se queremos ter un futuro ecolóxicamente máis sustentable. Agradezolles que teñan a ben recoller estas mudanzas e nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como sinala a portavoz do Grupo Popular, no Boletín Oficial da Provincia, con número 247, con data 29 de decembro do ano 2023, publicouse a aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servizo de recollida, transporte, tratamento e eliminación de lixo e residuos urbanos de todos os concellos que englobamos o Consorcio das Mariñas. O motivo que fundamenta esta modificación da taxa non é outra que en aras do equilibrio económico e autonomía e suficiencia financiera desta entidade, actualizar o esquema básico de tributación e implementar a capacidade de consecución de recursos por parte do consorcio, posto que a necesidade destes recursos exixe que todos os contribuintes satisfagan os correspondentes impostos. Por tanto, débese proceder á modificación
desta ordenanza, da taxa pola prestación dos servizos que acabo de mencionar no Consorcio das Mariñas, debido a que tal e como nos trasladan os servizos económicos do Consorcio, os custos que se soportan exceden sobradamente os ingresos, motivado na súa esencia por non ter autorizada a taxa nos últimos 10 anos, situación que afecta as concesións existentes e xa comentado tamén pola señora alcaldesa no anterior punto, tamén as revisións de prezos referida ao IPC e ademais o marco legislativo, como tamén mencionou a señora alcaldesa, incorporou novas figuras impositivas que recaen nos entes locais e que, por tanto, fan necesaria esta actualización da taxa. Estamos, por tanto, ante a actualización dun prezo cuxa modificación non poderá exceder no seu conxunto do custo real ou previsible do servizo de actividade de que se trate, de conformidade tamén co artigo 24.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobada polo Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo. No referente ao novo imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, este está regulado no capítulo 2 do título 7 da Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e de solos contaminados para unha economía circular, e di que a base impoñible estará constituída polo peso referido en toneladas métricas con a expresión de 3 decimais dos residuos depositados en entulleiras, incinerados ou co-incinerados. A cuota, por tanto, será o resultado de aplicar a base impoñible o tipo impositivo que corresponda e que no caso de residuos depositados nestas entulleiras de residuos non perigosos e tratándose de rexeitamentos de residuos municipais resultan dun total de 33 euros por tonelada métrica. No caso que nos afecta no Consorcio das Mariñas, esta situación supón un sobrecusto anual estimado para o ano 2023 e posteriores de máis dun millón de euros anual. Por outra banda, como sinalaba ao inicio, o Consorcio non repercutiu o índice de prezos ao consumo, a taxa de residuos urbanos desde o ano 2012, cando se modificou o artigo 4 da ordenanza referente a estas tarifas e con entrada en vigor para o ano 2013. Considerando todos estes IPCs acumulados desde o ano 2013 ata o do ano 2022, teríamos un incremento do 15,70%. Por tanto, tendo en conta a viabilidade que debe existir no Consorcio, insisto, é preciso considerar a necesidade da modificación xa aprobada. A moción que vostedes presentan tamén propón a realización dunha campaña de información á cidadanía para obter unha maior implicación a hora de separar os residuos para facer fronte aos problemas e gasto que implican os rechazos. Nese sentido, esta alcaldía, como representante e vicepresidenta do Concello, en este caso como vicepresidenta do Consorcio, ven advertindo numerosas ocasións desta necesidade. E non só polo gasto que pode implicar, como vostedes indican, senón pola importancia trascendental que ten e debe ter para o benestar do noso hábitat, tamén de Galicia como non do planeta. Benestar no que temos que implicarnos todos os cidadáns cada día nas nosas casas, benestar que debemos de fomentar nas escolas e nas administracións públicas e privadas. Circunstancia que ocupa e preocupa ao Consorcio que, como xa mencionei na anterior moción, desde a súa orixe, valora e fomenta a importancia do valor medioambiental fronte ao valor económico, é circunstancia que unha vez máis fai que o Consorcio antepoña sobre os tempos novos que se aveciñan neste servizo mancomunado a obriga que temos todos de dobregar estes esforzos para concienciar a importancia da reciclaxe e, por tanto, do benestar de toda a área metropolitana. Por outro lado, tamén solicitan modificar
o prezo da taxa en función da periodicidade na recollida. Esta solicitude, que tamén xa foi debatida nesta sala en diferentes ocasións, así como transmitida como proposta a estudar no pleno do consorcio, debe ser, insisto nesto, como a proposta estudar para unha posible actualización total do concepto da taxa que poda ser tida en conta polos servizos técnicos cara a futuro. Neste caso, no que debatimos no día de hoxe, se trata dunha actualización. Non obstante, tamén como mencionaba a portavoz nacionalista, aproveito para indicar, na sesión plenaria que se sucedeu o 28 de decembro do ano 23, acordouse tamén a creación dunha comisión coa mesma composición, que a de Facenda, para estudar unha nova reformulación da taxa para aplicar criterios de progresividade. Se é posible, criterios de quen contamine máis pague máis, ou outros posibles criterios que se poidan concluir ou aportar por parte dos concellos, que se poida dirimir, evidentemente, nos próximos recibos estas necesidades que tanto un grupo como outro propoñen hoxe aquí. Queremos insistir en que o consorcio sigue dando pasos para un máis que mellorable servizo, pasos para que, xunto co futuro do novo modelo de tratamento de residuos, este consorcio, así como os futuros concellos que poidan e queiran adherirse a este ente, pois siga sendo e sexa un modelo de sostenibilidade e de equilibrio económico para os veciños e veciñas de Betanzos e, como non, tamén da área metropolitana da Coruña. Nada máis nesta primeira intervención. Gracias. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, esta é unha proposta que parte da veciñanza do rural. Non foron nin 2, nin 20, nin 50 os veciños e veciñas do rural que levan tempo, pois cada vez que os visitamos, pois trasladándonos esta queixa recurrente de que hai zonas onde se recolle o lixo unha ou dúas veces á semana, e todos e todas o sabemos. Por lo tanto, o Partido Popular, despois de escoitar os veciños, decide convertir esta proposta nunha moción. Que para o Bloque nunca está ben as mocións que presenta o Partido Popular. Pero mire, o Partido Popular trouxo a este pleno moitas veces mocións para a mellora dos colectores, o embelecemento dos colectores, ou tapándoos precisamente no casco histórico, para a mellora da recollida do lixo no casco histórico, porque ademais eu son veciña do casco histórico, sei perfectamente que non temos contedores nin de vidro nin de papel. E o Bloque Nacionalista Galego votou en contra a esas mocións. Non sei se era porque as presenta o Partido Popular ou cal é o motivo. Nós traemos, volvo a decir, o que recollemos entre os veciños e as veciñas do rural. E voulle contestar igual que vostede nos contesta a nós cando nos facemos propostas para mellorar as mocións do Bloque Nacionalista Galego, que traigan vostedes as súas propias mocións. Agradecer que isto se poida trasladar a esa comisión e ao pleno do consorcio, poder propoñerlle aos outros 7 concellos, e non teño nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, entendo as protestas dos veciños e veciñas do rural, porque eu son do rural, e durante 29 anos vivín no rural, e son moi consciente da problemática da recollida do lixo no rural. Son moi consciente, tamén escoitamos a eses veciños, mais o que o BNG lle dicía é que o que hai que intentar é solventar esas problemáticas. Se vostede me quixo escoitar que baixar a taxa de recollida do lixo neses puntos non soluciona
os problemas, simplemente acala, parchea esas protestas. Reitero, son do rural, agora vivo na vila, e de verdade lle aseguro que vexo moitos máis colectores repletos na vila que no rural. Por iso lle intentaba facer ver ou explicar que esas problemáticas non só se dan lugar no rural, senón que se teñen que abordar de maneira conxunta, intentar estudar cales son os problemas en xeral do servizo de recollida do rixo e procurar solucións, que iso non se amaña baixando taxas. As solucións veñen doutra maneira. E a respecto do seu comentario, inciden vostedes con moita frecuencia en que nós votamos en contra das mocións do PP só por ser do PP. Eu, de verdade, non votei as contas, pero aprobamos máis mocións do PP, votamos a favor máis veces nas mocións do PP do que as votamos en contra. Daquela, a realidade supera a ficción neste caso. Revise, por favor, esa cuestión, porque moitas veces as súas mocións son votadas a favor por unanimidade, e unanimidade tamén implica o BNG. Por tanto, non generalice. Eu dinlle os motivos polos que non íamos votar a favor desta moción, se os quixo escoitar, estupendo, mas, pois, favor, non reduza o noso voto a esa simplicidade. Nada máis, e moitas grazas pola súa atención e interpretación. Moitas grazas, voceiro socialista. Nada, simplemente incidir en que desde esa comisión se está a traballar por diferentes modelos que fagan do recibo da tasa do lixo un recibo moito máis real en función do traballo que se realice por parte, neste caso, dos usuarios, e que é a liña que ven traballando desde hai meses o consorcio. Nada máis que decir. Moitas grazas. Só moi brevemente unha aclaración. Se algún dos servizos que presta o consorcio, dos que se falou antes, polos que pagamos todos os veciños e veciñas do consorcio, necesita unha importante mellora, é a da recollida. Creo que estamos todos e todas de acordo, e aquí falamos moitas veces. Neses novos pregos de recollida, o que entendo é que as aportacións de todos os concellos e todas as corporacións e os veciños deben verse reflexados neses novos pregos. Falámoslo aquí moitas veces, de contedores rotos, sucios, e tamén, ao meu modo de ver, debe incluir a condición característica do casco histórico de Betanzos, único no territorio consorcio, pero levo insistindo moito tempo e vais a ter en conta, ten que ir reflexado, igual que noutros concellos, pois haberá que reflexar a presenza de praias ou outras singularidades. Haberá que ver se é necesario, en lugar de reducir a tasa no rural, aumentar a frecuencia de recollida no rural, neses novos pregos. A día de hoxe non se pode alterar. A empresa ten que cumprir os pregos nas condicións nas que foi adxudicado ese contrato, pero no novo contrato haberá que borrar erros pasados, igual que se fixo neste concello co tema do SAF, pois terá que facer o consorcio co tema da recollida. É verdade que, ao meu modo de ver, pero os técnicos do consorcio serán os que o digan, ao mellor a frecuencia non ten que ser a mesma que na zona urbana, pero ao mellor si ten que ser máis que na actualidade. Pois eso, os datos están aí. Só engadido o que falaba o concelleiro de Medio Ambiente desa comisión que está a estudar posibles variacións nunha futura tasa, non a día de hoxe. Hai aportacións de todo tipo, dende os 8 concellos, pero hai unha que xa se fixo un proxecto piloto que creo que coñecen, e se non digo,
que non se fixo en Betanzos, creo recordar que nunha zona do Concello de Culleredo, nun barrio, que é o de tratar de primar aqueles veciños e veciñas que máis reciclen, que creo que ven a incrementar esa conciencia medioambiental da que falamos varias veces hoxe. Como saber que veciños e veciñas son os que máis reciclan? Porque non se sabe que bolsa é de que domicilio. Pois a través dun sistema de digitalización, polo que creo que debe apostar o Consorcio. Ese proxecto piloto realizouse, creo que nunha zona, nin siquiera nunha parroquia inteira de Culleredo, con relativo éxito, mellorable tamén, estás a traballar, pois ese, ao meu entender persoal, debe ser o camiño, sin quitar outras posibles cousas que se poidan ter en conta, pero sí creo que hai que primar quen separa mellor, quen recicla máis, pois que teña máis beneficios que o veciño ou veciña que non o fai. máis alá de vivo no casco ou fora do casco, no rural ou na zona urbana, no meu domicilio hai 3 persoas ou 5, que son outros criterios que algún alcalde ou alcaldesa fala. Porque tamén hai moitos veciños que se queixan de que vivendas baleiras pagan a tasa do lixo, é verdade que a teñen que pagar. Entón, bueno, si se están a ter en conta multicriterios, o da primar a mellor separación e reciclaxe é un que seguro se terá en conta. Outros a maiores pode ser, como decía o voceiro socialista, pero ese seguro. E creo que debe ser o camiño. Pero reducir a taxa non podo estar de acordo con eso, ademais de que unha taxa igual para os 8 concellos e a frecuencia de recollida igual nos 8 concellos, nas zonas rurais, e non somos dos concellos máis rurais do Consorcio. A mesma en todos os concellos, para todos os veciños e veciñas de calquera zona. Por tanto, aí non podemos estar de acordo. Coa campaña, sí. Evidentemente, que sexa o Consorcio quen faga unha campaña de concienciación, sí, sempre. Pero co outro non podemos estar de acordo. Entón, señor secretario, que se someta a votación esta moción sin ningunha modificación porque non aceptou a proposta do BNG. Ben, votos a favor. 8 do Grupo Popular. Votos en contra. 6 do Grupo Socialista e 3 do Grupo do BNG. 9. Por tanto, esta moción queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e os votos en contra de Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista. Punto seguinte. Punto 13. Moción do PP para instar ao Concello a dar cumprimento ao Reglamento Orgánico Municipal. Voceira Popular ten a palabra. Grazas, señor alcalde. En virtude do recoñecemento da potestade regulamentaria e a capacidade de autoorganización das corporacións locais recoñecida polos artigos 4 e 20.3 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local e o artigo 4 do Real Decreto, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, así como a Lei de Administración Local de Galicia, o Concello de Betanzos adopta o presente acordo constitutivo do Regulamento Orgánico Municipal. Artigo 1, que establece o obxeto, e o presente regulamento ten por obxeto regular a organización e o réxime de funcionamento dos órganos de goberno e administración deste municipio. No título 3, sección segunda, recóllese todo o referente aos debates. O artigo 56 establece as regras dos debates e citamos textualmente: se se promove o debate, as intervencións serán ordenadas polo alcalde ou alcaldesa conforme as seguintes regras. Só se poderá facer uso da palabra previa autorización, neste caso da alcaldesa. As intervencións terán lugar persoalmente e de viva voz. Os concelleiros e concelleiras intervirán normalmente por medio do portavoz ou da portavoz do correspondente grupo municipal. Dentro do mesmo grupo poderánse ceder entre sí a quenda que lles corresponda e todas as intervencións dirixiránse
sempre a corporación e non a un individuo ou fracción desta. O debate iniciarase cunha exposición e xustificación da proposta a cargo de algún membro da Comisión Informativa que a dictaminase ou nos demais casos de algún dos membros da corporación que suscriban a proposición ou moción en nome propio ou do colectivo e órgano municipal propoñente desta. A continuación, os diversos grupos consumirán unha primeira quenda. Os voceiros do grupo e os seus membros solicitarán da alcaldesa o uso da palabra en forma verbal ou por calquera medio convencional. A alcaldesa concederá a palabra aos voceiros seguindo unha orde alternativa de intervencións iniciadas de forma rotatoria e os concelleiros non adscritos disporán do mesmo tempo de intervención en proporción ao que lle corresponde a cada un dos concelleiros ou concelleiras. A alcaldesa velará para que todas as intervencións teñan unha duración igual que terán en todo caso unha duración máxima no seu conxunto de 5 minutos nunha primeira quenda por grupo municipal e de 3 minutos na segunda quenda de réplica no seu conxunto e por grupo municipal cando este fora solicitado. Nos asuntos que pola súa importancia ou complexidade así o requiran ou por petición de calquera portavoz, a alcaldesa poderá ampliar a duración das intervencións antes de comenzar o debate e velando porque todas teñan idéntica duración. Quen se considere aludido por unha intervención que implique xuizos de valor sobre a persoa ou a súa conduta poderá solicitar da alcaldesa que se conceda unha quenda por alusións que será breve e concisa cun máximo dun minuto. A concesión da quenda de alusións será acordada pola alcaldesa previa solicitude e nela non se poderá entrar no fondo do asunto do debate senón só contestar estritamente as alusións realizadas na presente sesión na que se manifesten ou na seguinte que se celebre. Consumida esta segunda quenda, a Presidencia poderá dar por terminada a discusión que se pechará cunha intervención de 3 minutos por parte de quen defender a proposta na que manifestará se acepta ou non as emendas presentadas. Rematado o debate, inmediatamente antes do sometemento do asunto a votación, a Presidencia poderá facer uso da palabra por un período máximo de 3 minutos para os efectos de puntualizar ou precisar a súa opinión sobre a cuestión debatida. Finalizado o debate do asunto, someterase a votación o texto da proposición ou da moción coas emendas aceptadas polo propoñente da iniciativa. En base a isto, vimos observando incumprimentos reiterados no referido aos tempos de duración das intervencións, incumprimentos que vulneran o citado regulamento e que nos levan a xerar situacións de desigualdade entre os membros da Corporación Municipal. Por todo isto, tendo en conta o exposto anteriormente, o Partido Popular somete para aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Instar a alcaldesa presidenta a, en virtude das súas atribucións, dar cumprimento ao RON. 2. Proceder á instalación dun cronómetro que garantice a igualdade no referido aos tempos de intervención. E terceiro e último, que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leva a cabo todos os trámites necesarios para dar cumprimento deste acordo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos. A ver, dende o Bloque Nacionalista Galego, como non pode ser de outra maneira, pensamos que o regulamento orgánico municipal, como calquer outro regulamento ou ordenanza do Concello, hai que cumprilo. Mais dito isto, pensamos que todas as concelleiras e concelleiros somos persoas adultas e responsáveis. E queremos facer un chamamento a que nos comprometamos cun respeto tanto aos votantes como á veciñanza para cumprir de xeito ordenado, cívico e lóxico con todo isto. Pensamos que temos que ter suficiente madurez como para saber facer intervencións cun tempo razoável necesario para expoñer a posición de cada quen. Sempre desde o respeto tanto á veciñanza como ao resto dos concelleiros e concelleiras do Pleno. Non entendemos, me refiero, é unha cuestión de lógica. Nos pensamos que sí, que o regulamento está moi ben, que hai que cumprilo, que tal, pero que xa, por lógica, o estamos cumprindo sempre, creo eu. Por eso nos vámonos a abster. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, tratarei de cumplir o estipulado no regulamento.
Orgánico municipal. Este primer regulamento orgánico municipal que contou o Concello, o primeiro que se elaborou, pois data do ano 2017, entrou en vigor logo da publicación definitiva o 7 de decembro dese ano en cuestión, do 17, e sufriu unha actualización en novembro do ano 2023, publicouse a mesma, para regular as sesións telemáticas no caso de enfermidade, paternidade, maternidade, e para modificar o número de mocións e de rogos e preguntas que se poden efectuar nesta sesión plenarias. Se entramos xa máis polo miúdo na cuestión que nos ocupa e que recolle o Partido Popular na súa moción, vemos como o regulamento recolle que a alcaldía é a responsable de ordenar e dirixir as sesións e recolle as regras dos debates. Neste Concello, na actualidade e históricamente, sempre se lle deu a todos os grupos políticos ao mesmo tempo e o mesmo número de intervencións en cada debate, ampliando os tempos acordados ou incluso o número de intervencións sempre cando o asunto a tratar ven pola súa importancia ou por outro tipo de cuestións así o requerido. Por lo tanto, sempre que foi necesario utilizar un tempo superior a esos 5 minutos na primeira intervención ou esos 3 minutos na segunda, pois sempre se deu. Igual que se deu o mesmo número de oportunidades de utilizar a palabra sempre que así se fixo necesario. Por lo tanto, dentro das competencias que o Regulamento de Organización e Funcionamento das entidades locais lle outorga neste caso a alcaldía, unha delas é velar para que todas as intervencións teñan unha duración igual, e insisto que dependendo do que se está a tratar, pois a alcaldía non aplica de forma tasativa o regulamento, nin de forma de levalo a raxatabla, posto que se dá certa flexibilidade, non? E miren se dá certa flexibilidade que se non se dera, pois os colectivos veciñais pois non poderían participar nas sesións plenarias, posto que moitos deles interviron aquí nestas cámaras de sesións cando non estaban inscritos no registro de asociacións do Concello, e así o requiere o Regulamento Orgánico Municipal, pero dentro desa lógica e dentro desa flexibilidade sempre se permitiu. Como sempre se permitiu ao Partido Popular que cando presentou unha solicitude de comparecencia, múltiples solicitudes de comparecencia, pois non cumpre co que recolle o artigo 66 do Regulamento de Orgánico Municipal, posto que di que as comparecencias teñen que ser ben por iniciativa dun concelleiro ou concelleira do grupo de goberno ou por solicitude de 2 grupos municipais, e naqueles casos sempre foi por solicitude dun único grupo municipal e sempre se aceptou. Ou cando presentan os 8 rogos e preguntas a cada pleno, pois o regulamento recolle que o teñen que facer por escrito tamén con unha antelación mínima dun día, e non o están a facer e non pasa nada. O sea, o Regulamento Orgánico Municipal se aplica con total flexibilidade pensando na transparencia, na participación e na igualdade de oportunidades. Por lo tanto, non teño nada máis que engadir. Voceira Popular. Si se aproba unha norma, pois digo eu que a deberíamos de cumplir todos e todas. Seguramente, pois o Partido Popular nalgún momento pois tamén o incumpliu, quero dicir, evidentemente, por eso, bueno, pois traemos esta moción para instar ao Concello a cumplilo. Agora, eu non sei, pero os plenos desde que están gravados podémolos revisar. Señora alcaldesa, vostede no anterior pleno falou 40 minutos na moción que trouxe o Partido Popular sobre a reprobación das palabras do presidente do Goberno polo concejal de Pueblo. 40 minutos, e ten 3, entón, unha flexibilidade lóxica, sí, pero claro, de 3 a 40 eu creo que é un exceso, é dicir,
si me permite, un abuso sobre o regulamento orgánico municipal que se aprobou nesta sesión plenaria. Entón, por eso mismo, nos pensamos que para que todos estemos en igualdade de condicións, que evidentemente non nos estamos, porque vostede é a alcaldesa presidenta e ten unhas atribucións, e evidentemente vostede é a que ten que dirixir esta sesión plenaria e a que ten que coordinar e moderar o debate. E é a que ten, pensamos nos, que dar cumprimento, igual que todos os membros da Corporación Municipal, a este reglamento. Se hai uns tempos establecidos, ou os cumprimos ou os cambiamos. Pero penso que debemos de cumprilos mentras siga en vigor o regulamento orgánico municipal. Non sei noutras ocasións, porque non estou mirando o tempo, porque non é o meu papel nesta sesión plenaria, pero si é certo, como na anterior sesión plenaria, ordinaria, refírome, pois foi un exceso, pois sí que o miramos, e foron 40 minutos. Pois a min eso pareceme un exceso, dentro da lógica, e volvo a insistir, e da flexibilidade que todos podemos ter aquí. Polo tanto, como entendemos que as normas están para cumplilas, pois por eso presentamos esta moción, que lóxicamente calquera grupo pode estar de acordo ou en desacordo. O Partido Popular, igual que todos os grupos que conformamos a corporación, pois temos a liberdade absoluta para traer as mocións, as propostas que cada un de nós queramos. E despois cada un decidirá o que considere, e non é necesario nin enfadarse, nin reñirse, nin moitísimo menos. Pois sí, se incumplimos as comparecencias, pois poden negalas, quero dicir, se iso é o que recolle o regulamento. Non hai ningún problema, quero dicir, non van a ter ningún problema co Partido Popular por iso, pero, insisto, traemos esta moción e, por exemplo, eu non estaba, hai 2 legislaturas, pero algún compañeiro, compañeira, teñen dito que o anterior alcalde poñía o seu reloxo para cronometrar o tempo. Pois esa é a nosa proposta. Non teño nada máis que engadir. Gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Non, nada, digo que moitas veces é unha cuestión de sentido común, o sea, que sí que o regulamento está para cumprirse, estamos totalmente de acordo, e eso, enriquecer e dinamizar o debate, tamén penso que en determinados puntos é bon. A nosa postura, como dixen antes, vai ser a abstención. Grazas. Voceiro socialista. Sí, nada, moi brevemente. Sí, efectivamente, o anterior alcalde controlaba co reloxo as intervencións, igual que o fai a actual alcaldesa, pero o facía para darlle a todos os grupos o mesmo tempo no uso da palabra. Cando un voceiro falaba máis dos 5 minutos, ao seguinte voceiro ou voceira lle decía: o anterior consumiu 8 minutos, ten vostede 8 minutos. Eu non recordo tampouco neste mandato, nin no anterior, que se lle cortara a ninguén o uso da palabra polo uso do tempo. Si se lle reitera ou se chama a orden a algún voceiro cando interrumpe, cando fai uso da palabra, cando non lle toca o turno, ou cando fai chascarrillos ou muecas ou risas cando outro compañeiro ou compañeira está a falar. Pero, bueno, eso tamén vai na educación de cada un dos concelleiros e de cada unha das concelleiras. Por lo tanto, me quedo co que manifestou na súa intervención, que entenden que as normas están para cumplilas, e eu entendo que a partir de agora vostedes van a presentar as preguntas por escrito con un día de antelación, como di o artigo 56, e que non van a volver a pedir ningún tipo de comparecencia, inda que non temos ningún inconveniente en comparecer, todo o contrario, como estaban facendo de forma irregular, pero se o siguen a facer de forma irregular, compareceremos exactamente igual, que non temos nada que ocultar, todo o contrario, o noso voto vai a ser en contra. Ben, nos 3 minutos que teño vou a tratar de explicarme.
Na moción anterior, seguramente, falei máis de 3 minutos respecto do tema do consorcio. Creo que non sei cal foi o tempo, pero penso que foi un tempo razonable para explicar a toda a corporación e a toda a veciñanza que nos este a escoitar ou que nos poida escoitar en outro momento cal é a situación. É verdade que non se cumple a raxatabla o regulamento en moitos casos. Citáronse agora varios e non son os únicos, en máis casos. Eu coincido co vocero nacionalista en que os regulamentos están para cumprirse, coincido tamén en que debería primar o sentido común. Eu, en agosto, fará 6 anos que son alcaldesa. Neste tempo creo que me excedinme probablemente en tempos 3 veces. Unha foi a do pleno pasado, que falei moito tempo, é verdade. Outra foi o día que se falou aquí nesta sala sobre o tema do globo. E outro foi o día que se falou nesta sala sobre o problema da auga. Penso que os 3 temas diferentes eran temas importantes. Creo, sinceramente, que en ningún caso foi un abuso. Un exceso de tempo, sí, pero tamén un exceso de tempo para tratando de dar aclaracións e transparencia a todo iso. Eu creo que o tema do pleno pasado non lles gustou. Entón, esa perrencha, entre comillas, trae como consecuencia esta moción. Evidentemente están no seu dereito, por supuesto. É absolutamente respetable, ninguén se enfada por eso. Eu, se me enfado, enfádame por outras cousas. Asegúrollo. Enfadanme as faltas de respeto, enfadanme as interrupcións, enfadanme as mentiras, enfadanme os bulos, os insultos, pero non me enfada que aquí todas e todos somos libres de traer as mocións que consideremos importantes para Betanzos ou para o país ou para a Europa ou para o planeta. E todas son igual de respetables, todas. Me enfado en absoluto. Pero creo que o Reglamento Orgánico Municipal non se cumple a raxatabla en moitos dos seus puntos, coa intención de que sexa un exercicio de democracia e de transparencia, como falaba o vocero, por exemplo, para dar cabida a colectivos que de outro xeito non lo terían, ou para dar explicacións que de outro exemplo en 3 minutos non se poden dar, ou para facer esas comparecencias útiles para a corporación e para a veciñanza. Pero si é verdade que o regulamento di outra cousa. Eu levo moitos anos na corporación. Non recordo, é posible que houvese, ningunha interrupción por tempo nesta sala. De ningún alcalde ou alcaldesa. Non a recordo. Si é verdade que hai temas como os orzamentos ou outros en que o tempo é moito máis para todos os grupos. Agora somos 3, pero houve corporacións con 5 grupos, que se prolongaba isto moitísimo. Pero bueno, trataremos de respetar o máximo posible o regulamento orgánico, sempre en beneficio de toda a corporación e desa transparencia e desa democracia. E intentarei non excederme tanto como o pleno pasado. Pero, en ningún caso, é un exercicio de abuso. Se así se entende, nada máis lonxe da miña intención. Si foi unha explicación moi longa, porque creo que o tema era moi importante. Igual que os outros dous, por diferentes motivos, tamén era un tema, ao meu modo de ver, moi importante. Entón, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos a favor. 8 do Grupo Popular. Votos en contra. 6 do Grupo do Partido Socialista. E abstencións 3 do Grupo do BNG.
Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Partido Popular, o voto en contra do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Sí, ten un minuto. O minuto. Non se trata de ninguna perrencha, señora alcaldesa. É dicir, isto le va ocurrindo reiteradamente. É dicir, eu son concelleira dende hai 5 anos, ou algo menos de 5 anos. E isto, bueno, pues levámoslo falado durante moito tempo. É dicir, moitas veces. Non seremos nós os que digamos que sobre o globo ou sobre a crise da auga se puxera un límite de tempo. Pensamos que 40 minutos para falar do que se falou pois si é un exceso e perdone que eu o interpreto como un abuso, é dicir, é a miña interpretación, pode ser que este equivocada, pero é a miña interpretación. E si se interrumpiu, porque algunha vez nos minutos que nos dá, si hai moito debate, pois se nos quita o turno. Pero, bueno, simplemente quería aclarar que non é unha perrencha, que é algo que levamos falado durante moito tempo e poderíamos ir a mirar os plenos, pero creo que estamos aquí para outras cousas e non para iso. Nada máis que engadir. Acabamos de incumplir o regulamento, porque o minuto é para a aclaración de voto e non para continuar co debate. Eu deixo a falar. E utilizas este minuto moitas veces para continuar, verdad? Todos os grupos. Acabámoslo de incumplir. Eu deixei-na falar. O regulamento é estricto, pois se o seguimos estrictamente, eso que acaba de facer, que o pode facer con normalidade, explicar ou rebatir algo que eu dixen, non o podería facer. É consciente. Eu respeto que vostede o interprete dunha maneira, igual que espero se respete a miña interpretación. Eu creo que os regulamentos están para cumprirse, pero o sentido común debe primar. E a información e a transparencia á corporación e aos veciños e veciñas debe primar. É a miña opinión, evidentemente, tamén. Ben, pasamos ao punto seguinte. Ben, o punto seguinte, o 14, moción do PP para o soterramento do cableado no casco histórico. Voceira Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. A Lei 11/2022 de 28 de xuño xeral de telecomunicacións establece no artigo 49.8: los operadores deberán hacer uso de las canalizaciones subterráneas o en el interior de las edificaciones que permitan la instalación y explotación de redes públicas de comunicaciones electrónicas. En los casos en los que no existan dichas canalizaciones o no sea posible o razonable su uso por razones técnicas, los operadores podrán efectuar despliegues aéreos siguiendo los previamente existentes. Igualmente, en los mismos casos, los operadores podrán efectuar por fachadas despliegue de cables y equipos que constituyan redes públicas de comunicaciones electrónicas y sus recursos asociados, si bien para ello deberán utilizar en la medida de lo posible los despliegues, canalizaciones, instalaciones y equipos previamente instalados, debiendo adoptar las medidas oportunas para minimizar el impacto visual. Los despliegues aéreos y por fachadas no podrán realizarse en casos justificados de edificaciones del patrimonio histórico-artístico con la categoría de bien de interés cultural declarada por las administraciones competentes o que puedan afectar a la seguridad pública. Igualmente, recolle no artigo 45, los operadores tendrán derecho, en los términos de este capítulo, a la ocupación del dominio público necesario para el establecimiento de la red pública de comunicaciones electrónicas de que se trate. Los titulares del dominio público garantizarán el acceso de todos los operadores a dicho dominio en condiciones neutrales, objetivas, transparentes, equitativas y no discriminatorias, sin que en ningún caso pueda establecerse derecho preferente o exclusivo alguno de acceso u ocupación de dicho dominio público en beneficio de un operador determinado o de una red concreta de comunicaciones electrónicas. En particular, la ocupación o el derecho de uso de dominio público para la instalación o explotación de una red no podrá ser otorgado o asignado mediante procedimientos de licitación.
Se podrán celebrar acuerdos o convenios entre los operadores y los titulares o gestores del dominio público para facilitar el despliegue simultáneo de otros servicios que deberán ser gratuitos para las administraciones y los ciudadanos, vinculados a la mejora del medio ambiente, de la salud pública, de la seguridad pública y de la protección civil ante catástrofes naturales o para mejorar o facilitar la vertebración y cohesión territorial y urbana o contribuir a la sostenibilidad de la logística urbana. La propuesta de acuerdo convenio para la ocupación del dominio público deberá incluir un plan de despliegue e instalación con el contenido previsto en el artículo 49.9 de esta ley. Transcurrido el plazo de 3 meses desde su presentación, el acuerdo convenio se entenderá aprobado si no hubiera pronunciamiento expreso en contra justificado adecuadamente. Basta dar un paseo por moitas rúas de Betanzos para comprobar que non só a liña de teléfono ou fibra óptica non se atopa debidamente soterrada, senón que unha boa parte da liña eléctrica de baixa tensión colga así mesmo das fachadas das casas ou ben atópase suspendida no aire con pértegas que a levan dun edificio a outro. Resulta difícil non tropezarse a cada paso con auténticas marañas de cables, moitas delas situadas ao alcance da man e con decenas de metros de telefonía que quedaron colgados das fachadas proxectando unha imaxe de saturación e desorde que provoca un impacto visual e ambiental moi negativo no patrimonio, sen esquecer os riscos potenciais para as persoas derivados de posibles situacións de vandalismo, incendio ou caída sobre a vía pública. Por todo iso, e tendo en conta o exposto anteriormente, o Partido Popular somete para aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Instar as empresas implicadas, compañías de subministración de enerxía eléctrica, telefónicas de telefonía móvil e outras a iniciar o soterramento do cableado existente. E 2, e último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a cabo todos os trámites necesarios para dar cumprimento deste acordo. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro nacionalista, ten a palabra. No Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo en que o soterrar o cableado tanto no casco histórico como nas distintas zonas da vila sería unha cousa moi boa e moi necesaria. Pero pensamos que o problema do casco histórico non é o soterrar o cable. Pensamos que é un problema de rehabilitación de vivenda, pensamos que é un problema de mobilidade, pensamos que é un problema de que temos casas que están a caer, pero sí que estamos de acordo que os cables en moitas ocasións son hasta perigosos nas fachadas ca electricidade e tal, entón, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, coincidimos plenamente que as edificacións do casco histórico teñen nas súas fachadas unha gran cantidade de cableado de distintos servicios, tanto de telecomunicacións como trenzados eléctricos de fenosa, de iluminación pública, de elementos auxiliares como poden ser caixas, amplificadores ou unións, ademais de cruzamentos aéreos sobre a vía pública. Cos novos servicios de telecomunicacións esta problemática, se cabe, agrávase aínda máis nos cascos históricos, posto que os novos elementos a colocar e os novos cableados de fibra hai nos que colocar nas fachadas, posto que as edificacións non dispoñen de entrada soterrada ás vivendas para as instalacións de telecomunicacións ou no caso de que as haxa estas non teñen o suficientemente espazo para canalizar de forma interior un novo cableado. Somos da idea de que os tendidos aéreos polas fachadas deben eliminarse e así nas actuacións levadas a cabo nas rúas do noso casco histórico por parte de obras realizadas polo Concello, pois se contribuiu a elo. Temos o exemplo da Rúa de Santa María, na que se eliminaron cruzamentos e se procedeu ao soterramento dunha acometida eléctrica para dar servicio a unhas vivendas do plan Rechurbe. Na Rúa Cerca tamén se soterraron novas acometidas, se eliminou cabreado no Arco do Cristo, etc.
Temos que ter en conta que estas medidas de eliminación de cableado teñen unha certa complexidade por varios factores, tales como son o custo que supón soterrar todo o cableado existente, as características das edificacións, como decía con anterioridade, as características das rúas e, sobre todo, a falta de compromiso e a falta de investimento das compañías suministradoras. E aínda máis, estamos a comprobar diariamente como as medidas de protección e conservación do noso patrimonio é entendida en ocasións como un obstáculo para o desenvolvemento e para a incorporación das novas tecnoloxías nas vivendas situadas no casco. Precisamente por esta situación, a Xunta de Galicia elaborou unha guía de boas prácticas para actuacións de tendido de fibra óptica a cal ten como obxecto permitir a incorporación destes tendidos de forma provisional mentras non se executa a remodelación integral. E, como decía, tendo o Concello, cando realizamos obras de remodelación no casco histórico ou mesmo fora do casco histórico ou en outras zonas do casco urbano ou en núcleo rural, temos en conta actuacións para ir paliando esta problemática, pero ben é certo, e así o poden corroborar os técnicos e as técnicas municipais, que as compañías propietarias das instalacións e dos tendidos non prestan a colaboración desexada para poder resolver estes casos. Por lo tanto, dende o Concello estamos concienciados e dando pasos para poder ir revertindo esta situación. Queda moito por facer, pero isto non vai a deixar que non o intentemos. Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable neste sentido. Moitas grazas, voceira popular. Pois nada, agradecer o voto favorable de ambos os grupos e nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Reiterar o noso voto favorable a esta moción do Partido Popular, pese a que o bloque, como as presentou o Partido Popular, vota en contra. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, pois entendo que esta moción se aproba por unanimidade, señor secretario, e pasamos ao punto seguinte. A que xerro, daquela pasamos a dar lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de abril de 2024. Resposta ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre a auditoría do servicio de comedor do CEI Pales Villamarín. Esta pregunta foi contestada na sesión anterior. Respecto aos campamentos de conciliación, tamén pregunta contestada na sesión anterior. Sobre o estado da campa de Barada, logo dos cambios na estrutura de dirección na demarcación de costas do Estado e das xestións telefónicas levadas a cabo onde mesmo, celebrouse unha xuntanza entre o novo responsable do dito organismo e a alcaldesa. Na dita xuntanza se lle comunicou á alcaldía que en próximas datas recibirase no Concello a resolución á solicitude efectuada por este Concello logo da conclusión do expediente que se está tramitando ao respecto. Respecto á biblioteca, na sala de espera do Servicio de Pediatría do Centro de Especialidades de Betanzos. Dende a Consellería de Cultura e Normalización Lingüística, tratarase de volver a desenvolver esta iniciativa de acordo co organismo titular do Centro de Especialidades. Sobre o Camiño da Veiga. A obra a que se refiren foi licitada e adxudicada xunto coa obra de pavimentación e renovación de servicios en Caraña do Medio. Esta sufriu modificacións no seu proxecto orixinal, debido ao descubrimento de novas deficiencias na zona que deben ser recollidas, polo que en próximas datas será entregada a dita modificación polos técnicos que elaboraron o proxecto para a súa nova aprobación plenaria. Respecto aos estanques do pasatempo. O estanque do pasatempo foi limpado meses atrás. Ben é certo que o incremento de algas é debida á elevada cantidad de minerais na auga fan que novamente reflorezcan estas algas. O Concello, xunto cos técnicos especializados, están a traballar na instalación de elementos que produzcan unha maior rotación da auga e así minimizar estas situacións. Sobre a aplicación de antideslizantes no casco histórico. Ao longo dos últimos meses vense limpando a fondo as rúas da zona histórica e urbana. No caso do casco histórico, estáse a facer probas con novos produtos que reduzcan os esvaradíos, así como a presencia de verdín na pedra que pode ocasionar máis problemas como o que mencionan. Respecto ao falecemento de cans na zona vella, esta situación foi denunciada ante a Garda Civil, así como outros posibles envenenamentos de aves que se sucederon en pasados meses. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á inseguridade no municipio.
Tal e como se informou en varias sesións plenarias, tanto a Policía Local como a Garda Civil están a traballar de forma coordinada no referente á seguridade cidadá. Ademais, recordámoslles que nas distintas xuntas locais de seguridade celebradas no que vai de mandato se falou destas cuestións e os datos que dispoñemos a través dos dous corpos de seguridade estamos en índices acordes coa media provincial. Sobre a posibilidade de habilitar un carga e descarga no barrio da Ribeira. Valoraránse en función dos informes da Policía Local, tal e como se fai en todos os casos nos que se solicitan estas cuestións. Respecto ás inundacións na zona de Oirabella. En momentos previos a ditas mareas, operarios municipais puxeron nas zonas máis sensibles sacos anti-inundacións para minimizar o impacto de ditas mareas. Sobre as ramplas de skate. Dende o Goberno Municipal somos coñecedores desta situación. Consideramos necesaria unha reparación destas deficiencias na maior brevidade posible, polo que se está a traballar na reparación destes elementos, así como na consecución de fondos para facer fronte ao proxecto do novo skate plaza que se ten elaborado. Respecto á parcela de Requián, os servicios urbanísticos do Concello comprobarán que as actuacións realizadas correspóndense coa licencia otorgada. Sobre o uso do edificio do Matadoiro Municipal. Actualmente, esta instalación está pendente dunha regulación do seu uso, tanto para asociacións e colectivos como para a veciñanza en xeral, en base a uns requisitos que dende a área de participación cidadá estamos a elaborar. Porén, os veciños e veciñas que queiran facer uso desta instalación ou de calquera outra simplemente teñen que solicitalo debidamente. Respecto ao estado do Camiño Real de Infesta, estes e outros camiños serán reparados en próximas datas sempre cando as condicións meteorolóxicas o permitan. Sobre o estado de Beirarrúas no edificio do Rollo. No pasado pleno de febreiro aprobouse nesta mesma sala o Plan de Obras e Servicios da Deputación da Coruña. Entre outras actuacións está incluída a reposición do firme da Rúa do Rollo, medidas de seguridade viaria como a instalación de lombos de asnos para reducir a velocidade dos vehículos, así como a renovación de beirarrúas no entorno do último edificio. Polo tanto, tal e como preguntaban, sí está prevista proceder á reparación de beirarrúas e o pavimento nesta zoa. Nada máis, señora alcaldesa. Das grazas. Pasamos aos rogos e preguntas deste pleno. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. 1. As persoas que practican bádminton en Betanzos amosáronnos o seu desgusto nas semanas pasadas pola suspensión desta actividade deportiva. Literalmente, indicóuselles a disposición do Concello a non ofertar no vindeiro curso a actividade de bádminton en horario de tarde na pista polideportiva do pabellón municipal, en favor dos clubs deportivos actuais e das novas incorporacións que poderán convivir sin necesidade de limitar horas de adestramento para os nenos e nenas de Betanzos. Obviamente, consideramos importante a actividade deportiva que se desenvolve actualmente na actualidade no pabellón do Carregal, mas tamén cremos necesaria a incentivación de deportes non maioritarios. Pode o Goberno local valorar as diferentes opcións para darlle espazo aos grupos de persoas que practican bádminton en Betanzos? 2. Nas semanas pasadas volveron a acrecentarse as queixas polo funcionamento do servicio de comedor do Vales Villamarín. En concreto, as familias indicaron que o 7 de maio se cambiou o menú, indicado por outro de moi baixa calidade e non se avisou ás familias destas circunstancias, cando se ten usado o servizo de mensaxería no pasado para mandar outros avisos. As familias reiteran a necesidade de mellorar a comunicación entre a empresa e as usuarias e mellorar a calidade, cantidade e a temperatura dos menús. Pode o equipo de goberno mellorar estas cuestións? 3. O pasado 25 de maio deuse a coñecer a obra de arte que a artista Carmen Nogueiras creou no pasatempo, baseándose na desaparecida fonte de Neptuno, e que é o resultado do proceso participativo desenvolvido grazas a concomitentes. Trátase dun proxecto artístico participativo que conta co apoio da Fundación Daniel e Nina Carasoe, de varias administracións e que contou coas achegas de numerosos betanceiros e betanceiras.
Unha vez inaugurada a peza artística e o xardín que a rodea, chaman aínda máis a atención os valados publicitarios que circundan o campo de fútbol do Carregal, que causan un grande impacto visual. No BNG xa solicitamos no pasado que se considerase a súa continuidade e creemos que é o momento de valorar a súa retirada. Pode o Goberno local estudiar os convenios que regulan as concesións destes valados publicitarios e valorar a retirada destas estructuras das inmediacións do Vic do Pasatempo da obra de Carme Nogueiras? En que prazos? 4. As veciñas e veciños da parroquia de Bravío amosaron o seu malestar polo esquecemento en que se ven sumidos. Indican que existen numerosas necesidades que compren ser solucionadas a curto plazo. Entre outras cuestións, mencionan o mal estado da ponte de Tabaques, que ten as zapatas desprazadas e numerosos desperfectos, a falta de sinalización en Barallobre, a carencia de arquetas nalgunhas zonas da estrada, etc. Da mesma maneira, indican a necesidade de mellorar o mantemento dos camiños, como o camiño da Marrona, que foi limpado a Tacal de Loureiros, aínda cumpriría seguir por debaixo do túnel ao camiño do Regueiro. Pode o Goberno local valorar a reparación de todas estas necesidades, así como o asfaltado das estradas desta parroquia? 5. A veciñanza do casco histórico fainos chegar as súas protestas por varias cuestións. En primeiro lugar, reiteran a necesidade de limpar os soales baleiros, retirando os refugallos e o lixo que se acumulou, que dá lugar á presenza de pragas e que se pode converter nun foco de infección. Por outro lado, a veciñanza do cascoínstanos a exixir respostas sobre a cuestión da vivenda derruída na Rúa Santiago. Que medidas ten pensado tomar o Goberno local con esta casa? Cando se vai a repoñer a circulación pola Rúa Santiago? Pedímoslles celeridade na solución destas problemáticas. 6. As veciñas de Vista Alegre amosáronnos o seu enfado por o mal estado das beirarrúas da calzada que comunican as Angustias con Betanzos. A pesar de que o Ministerio de Fomento realizou unha corta de maleza nas beirarrúas, deixaron os restos sobre a propia beirarrúa, complicando aínda máis a circulación dos peóns. Pode o Goberno local instar ao Ministerio de Fomento a que realice a limpeza oportuna das beirarrúas desta zona? 7. No BNG pedimos de maneira recorrente melloras no mobiliario público, na limpieza e no mantemento do porto. Acumúlase o lixo, o mobiliario amosa múltiples desperfectos e a iluminación da ría e da calzada. Pode o Goberno local desenvolver unha limpeza a fondo do área do porto e mellorar o mobiliario e as instalacións desta zona? 8. A veciñanza de San Xiao amosounos a súa preocupación por a falta de iniciativa para reparar o camiño de acceso a San Xiao. Que medidas ten pensado o Goberno local para solventar o problema do estado do camiño de San Xiao? En que prazos pensa desenvolver esas medidas? Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenas noches. Punto número 1. El pasado 2 de marzo del presente se produjo el derrumbe de un edificio en la calle Santiago. Este incidente obligó al cierre de dicha vía, tanto para vehículos como para peatones, con el perjuicio que esto supone para los vecinos y negocios de la zona. Al día de hoy la calle Santiago continúa vallada. ¿Tiene previsto la reapertura al tráfico de la calle Santiago? ¿En qué plazos? ¿Es este el episodio el reflejo del compromiso del Gobierno municipal con la conservación del casco histórico? 2. Numerosos vecinos que acuden al Centro de Salud de Betanzos nos comunican su preocupación por la falta de limpieza de la plaza que comunica la entrada principal. La acumulación de verdín ha provocado más de una caída en las últimas semanas, una situación que también se ha producido en otras calles de Betanzos, que también denotan la necesidad de un incremento de higienización. ¿Son conscientes del riesgo que esto supone la falta de limpieza de las citadas zonas para la seguridad de los betanceiros? ¿Cuánto tienen pensado producir la limpieza y los accesos al ambulatorio? Número 3. Familias usuarios del servicio del comedor del Colegio Francisco Valles Villamarín nos trasladan su preocupación por los menús que se sirven. La principal queja se refleja en la temperatura de la comida, un problema que se acentúa en el segundo turno de comidas. ¿Puede el Gobierno local municipal realizar gestiones oportunas para solucionar esta cuestión? 4. Vecinos que habitualmente transitan por el camino del Coto, así como familias de usuarios de la residencia de las Hermanitas que regularmente transitan por este mismo,
Vial denuncian su mal estado. Según nos comentan, las últimas veces que se han acometido tareas de asfaltado en el camino no han quedado de modo adecuado para circular, por lo que sería necesario acometer nuevos trabajos. ¿Tiene pensado el Concello revisar el camino del Coto y, si fuese necesario, realizar las oportunas tareas de asfaltado? ¿En qué plazos? 5. Vecinos de Castropontellas denuncian ante este grupo municipal el lamentable estado del camino, conocido como Castro Sanfiz, que conduce a la iglesia parroquial de Santa María. Los baches y la falta de limpieza de los márgenes dificultan el paso de los vehículos en una carretera que ya de por sí es estrecha, algo que se complica todavía más cuando coinciden coches y peatones. ¿Tiene el Gobierno municipal entre sus previsiones la reparación de este camino y en qué plazos? 6. Vecinos de la Avenida de Castilla nos trasladan su preocupación por determinados incidentes que se vienen protagonizando en la estación gasolinera situada en el número 12 de esta vía. Según nos comentan, las arquetas de los subideros están rotas y fuera de lugar correspondiente. Además, es frecuente que se acumulen restos de gasolina en el suelo de la estación, sobre todo cuando está en modo autoservicio. Siendo conscientes de que nos referimos a una empresa privada, pero entendiendo que estos episodios pueden suponer un riesgo para usuarios y vecinos que transiten por la zona, preguntamos de qué manera puede actuar el Gobierno municipal para solucionar este caso y evitar el riesgo que trae consigo para vecinos y usuarios. 7. Usuarios del complejo deportivo del Carregal nos comentan que están produciendo desajustes en la organización de los horarios del uso del pabellón polideportivo municipal. En los horarios están programadas actividades dirigidas, como bádminton. La pista está ocupada por otros usuarios y viceversa. Según nos relatan, estos episodios se vienen sucediendo en los últimos meses. ¿Tiene el Gobierno municipal establecido un horario de uso de la pista deportiva municipal? ¿Quién se encarga de supervisar su cumplimiento? ¿Por qué se han producido estos desajustes? 8. Usuarios del cementerio municipal nos hacen llegar a inquietudes sobre el preocupante estado de conservación de los nichos, hasta el extremo que en algunos casos entre agua cuando llueve, por lo que sería necesario volver a tellarlos. Tiene en cuenta que se aproxima el verano y que esta sería la época adecuada para realizar trabajos en este tipo. Preguntamos, ¿tiene el Gobierno municipal conocimiento del estado del cementerio? ¿Tiene previsto acometer reparaciones en los nichos para evitar filtraciones de agua y así garantizar su seguridad? ¿Y en qué plazos? Nada máis. Buenas noches. Moitas grazas. Pois, sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.